Fica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 115. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, o 11 galego da xornada. Grazas por acompañarnos outro luns máis. Restan, sen contar este, 5 onces para que remate para nos a tempada de onces galegos. Sabedes que facemos 30 onces todas as tempadas para non saturar moito, para coller con ganas cada tempada. Así que restan 6, se contamos este, 5, se non o contamos. Antes de nada, volveu! Non sei se falando inglés ou galego ou que fala xa, pero aquí está outra vez. Antón Vieites, que tal? Boa noite. Que pasa? Luns. Todo ben ou que? Todo ben? Todo ben, todo ben. Teño puxeme algo moreno. Sí? Sí, sí, porque comín un sol. Dos casinos. Un par de no. Menos un par de días que choveu arreo, me parecía eso a serra de Outes. Pero, un par de días. Pero fixeche kilómetros como que nin na cinta do Exalta, O sea, xa foche flipas, un pouco de case mochileiro, pero por os Estados Unidos, non? Non é unha cousa que sexa moi compatible, xa cho digo, No, porque as distancias son... Non é como ir... Claro. O sea, que ves en un can, non? Ves a ver se facturamos algo aquí en Ficacobola. Onte durei 16 horas de xornada laboral, así que... Sí. Volviche con forza. Bueno, que quedan 6 onces. Creo que eu teño máis ganas de rematar que ti a tempada, non? Polo que sexa. É como teño mini paróns, como os paróns internacionais, pois non saturo tanto a cabeza, Pero bueno, logo faremos cousas tamén, non? Verá repasos de actualidade, esas cousas que facemos, sempre que van a estar guapas, van a seguir estando guapas. E o 10 de abril eu teño unha viaxe aí programada, a ver se montamos aí un blog ou algo por aí, a ver algo, que... sí, algo, Antón non dixo que non, que el non ia, pero bueno, terei que ir eu só e a ver que podemos argallar. Imos trocar o formato porque os dous protagonistas de hoxe que xa vestes en redes sociais, que son Javichu e Pablo Porrúa, están adestrando, así que hoxe imos darlle a volta ao formato habitual do 11 galego. Imos comezar polo 11 da xornada en sí, é dicir, polos 9 protagonistas, ademais de Pablo Porrúa e Javichu Álvarez, que xa os temos por aí controlados. Está saltando un anuncio de YouTube, cando en teoría teño o controlador de anuncios, pero pois cousas que pasan aquí no directo, sabes? Estas cousas que adoitan pasar. A ver, bloqueador de anuncios, aí está. Permitir anuncios en YouTube? Non quero permitirlos. Quero ser un piratilla. Aí estás, agora xa estamos por aquí. Pablo Porrúa, extremo dereito, bazo da xornada, e Javichu Álvarez, xogador exalta da xornada. Despois falaremos con eles, imos comezar pola portería deste 11 galego número 115, onde xoga Pablo Cacharrón, na semana fantástica do Lugo, Antón Vieites. Sí, do Lugo e sobre todo tamén non do meta lucense de Club Deportivo Lugo, porque os de Toni Siligrat venceron 3 partidos, superaron a Unionistas no Anxo Carro, conquistaron Balaídos o mércores e para rematar onte, asaltando con toda esa xente detrás, o Toralín por 0-1, co gol partita de Jon Cabo, tamén fundamental esta semana porque tamén marcou en Balaídos. Vaya golazo de Jon Cabo, tremendo, e tamén o da afección, o derbi dos Ancares, que sempre ten moitísima expectación entre Lugo e Ponferradina, pero que tives esta imaxe e parece o Anxo Carro, no Toralín. Sí. Unha pasada. Parece o fondo sur do Anxo Carro, o que parece. Sí. Quero decir, sobre Jon Cabo, tengo igual na primeira metade que vai un pouco máis para baixo, que a saca ben o Andrés Prieto, non creo que era que un golazo, porque ademais o primeiro toque. Sí, un golazo tremendo. Ademais, gol partido, o sea que Jon Cabo podería ter entrado neste 11, pero tamén un pouco o que ti dicías, non? Sumando a semana completa co derbi que vivimos entre semana, que foi, pois, era vital para os dous equipos, tanto para Celta Fortuna como Lugo, e Cacha estivo moi ben tanto o mércores como esta fin de semana, e hoxe podemos dicir que fuche tío que montou o vídeo das paradas de Cacha, así que imos velo un pouco. Estas son das seccións en Balaídos, aquí son mans de reflexos. É curioso de Cacha porque agora Toni Siligrat está lle dando a opción de ser titular, un lucense de corazón, e evidentemente sempre falamos que o Lugo viñalle moi ben ter perfís como Pablo Cacharrón e Dani Vidal, pero claro, a nivel minutos, pois Marcos Lavín no principio da tempada, cando falamos con el, estaba a un nivel tremendo,
e chega Cacharrón e agora a ver quen o quita da portería, porque vendo o que estamos vendo está a un nivel espectacular o bo de Pablo Cacharrón, que xa en Pasarón, bueno, namorou a moita xente, un porteiro tremendo, pero é certo que Marcos Lavín púxolle moi difícil a titularidade nun principio no Lugo. Sí, para, bueno, que nos demos unha idea, non? Tamén do que fixo Toni Seligrad, porque non é fácil trocar de porteiro, sobre todo despois do nivel do rendemento de Marcos Lavín, pero cando troca de porteiro perde o Club Deportivo Lugo, 3-2, non sei onde foi... Non sei onde foi, hai 4 partidos, pero troca de porteiro para un penalti Cacharrón nese partido. Entón xa di un pouco como entra no equipo. Despois, bueno, son estas 3 actuacións consecutivas entre Unionistas, Celta Fortuna e Ponferradina, que obviamente creo que dan a titularidade para este tramo final da tempada Pablo Cacharrón. Un Lugo que queda con 39 puntos, empatado tanto con Tarazona como co mellor equipo das últimas 20 xornadas que o Ourense Clube de Fútbol de Pablo López Vidal. 39 puntos ten o Lugo, 4 por riba dos Osasuna Promesas, que agora mesmo marca eses postos de descenso na primeira federación. E bueno, un Lugo que pintaban moi mal as cousas e agora nesta semana, como dicimos, fantástica, pois colleu un pouco de aire, e o que ten a primeira federación, igual que a segunda federación, é que aquí gañas 2 partidos seguidos e claro, o Lugo está agora mesmo a 4 puntos de Andorra, que é quinto. Isto é a maravilla deste tipo de categorías, Antón. Sí, a 4 de arriba e 4 de abaixo. É un partido tremendo a semana que ven. Bueno, os 4 de abaixo, os Osasuna, Sestao, Gimnástica Segoviana e a Morevieta xogan entre sí esta fin de semana, por lo tanto creo que sería vital que empaten aos 4, que comecen a estar un pouco afogados os 4, si que Osasuna Promesas está aí, é un filial, pode gañar 6 partidos seguidos sin ningún tipo de problemas, porque son moi irregulares, pero, bueno, o galla ter máis colchón co de abaixo e soñar co de arriba, lóxicamente. Aí estás. Pois Pablo Cacharrón, que está na porta deste 11 galego número 115, no lateral dereito está Javichu Álvarez, imos agora con Jorge Aires do Verín, porque estaba ordeado así, cambiado no OBS, pero bueno, non hai problema ningún, Antón. Porque gañou... No, de feito mellor, Sí, mellor. máis realista. Porque o seguinte protagonista é central zurdo. Pasa que como pensaba que estaba ordenado da outra forma, xa non che quixen volver a trocar. De dereita a esquerda, porque gañou o Verín con goles do propio Jorge e tamén de Adrián Mouriño, que o de Adrián Mouriño pois foi un caso curioso, porque o clube anunciou que non continuaba e finalmente sí que continúa. De feito, pois tivo un papel moi protagonista tamén, porque marcou no engadido segundo tanto na vitoria do Verín no José Argiz ante un Cente da Academy no derbi provincial ourensán. Falaron nos maravillas, o certo, que do partido do central verinés, que marcou o primeiro tanto do partido, ímolo ver, minuto 38, e un saque dende o Curruncho, e como lle mete aí ben a testa, xirando o pescozo para marcar o gol o primeiro gol do Verín, o ex do Ourense Club de Fútbol, que encarreirou o derbi que, como dicíamos, posteriormente pecharía Adrián Mouriño. O salto, moi estético o gol, Sí, é un golazo. Estiven revisando antes, coido que non entraba nun 11 dende o 55, cando estaba o Verín loitando por subir a preferente, se non me trabuco agora. Así que exactamente 2 tempadas despois, ¿no? 60-11. Exactamente, así que hai o teso. O bo de Jorge Aires e o Verín, que na preferente sur pois tamén colle un chisquiño de aire, porque está, bueno, a cousa delicada, pero estivo máis delicada do que está o Choco, que se está metendo en problemas tamén, que perdeu esta fin de semana 1-0 en Burgáns ante o Xuventude de Cambados, está pois a 3 puntos de sair deses postos perigosos, sempre cando, como dicimos sempre, non haxa arrastres nesta categoría, e tanto Choco como Verín pois querendo meter un pouco na lea, na pelexa tamén a Xovenel de Ponteareas, a Porriño Industrial e incluso a Cente da Academy e Porto Novo. Mira como saiu de aí o Porto Novo, iso que esta fin de semana pois perdeu na illa ante o Céltica, pero bueno, o Verín que precisaba gañar para romper a xeira, e vitoria importantísima ante un Cente da Academy que leva 3 partidos seguidos sen gañar. Sabes que día foi o 11 galego 55? Sorpréndeme. Non é un 24 de marzo, pero é un 20 de marzo.
case 2 anos, igual, Que pasa nestas datas que marca Jorge Aires? Sí, porque central que marque entra no 11, eso é unha realidade. Eso é unha realidade. Curioso, xusto. Sí. Na Mira, mesma fin de semana, podemos decir, Foi no 50. Estaba buscando agora, foi no 50. Naquel 11 número 50, mira, podo lelo porque para eso teño un drive con todos os 11 e todos os protagonistas que entraron. Mira, 11 galego 50. Diego García, Jorge Aires, Pablo Corzo, Lexebre, Queco Vilariño, Jorge Otero, Gabri Palmas, Álvaro Rey, Jorge Padilla, Mario Rodríguez do Compos por 3 e Víctor Casais por 2. Como choveu, Como choveu, chaval, que pasada. Pois aí está, Jorge Aires coa mesma foto, por certo que naquel 11 número 50, así que... Aura, foto, Aura total. Jorge Aires e o seu carón, agora seguimos co protagonista do que comentaba, seguimos na primeira federación porque temos a segunda aparición de Álex Zalaya do Ourense Club de Fútbol. Antón, pa algo estiveche no Couto, coido que che toca defender a Álex Zalaya porque vaya xeira leva a Ourense Club de Fútbol. Se este tipo non está no fútbol profesional no ano que ven... Ollo, aquí queda grabado, É que cada vez que vou ao Couto está co Álex Zalaya. Da igual que marquen 4, que queden 0-0, e que dá absolutamente igual. É unha cousa tremenda. O futbolista Maño, e onte con moitísima... Queríache preguntar nesta foto, o chicle azul, non? O sea, comeu o chicle, igual non aprecias, pero ten algo azul na boca, que agardo que sexa un chicle. Sí, chicle. E non unha camisola de... Pois ata o chicle azul no Ourense Club de Fútbol, é así. Que xa podes que respira mellor coa menta, non? O que digo, a máis onte coa importancia. A importancia porque chegaba a Real Sociedade B, que é un equipo que leva arriba todo o ano. Todo o ano. Como? Nada, non pasou nada. Simplemente ficou coa bola Denis Carrera. Tens que facer un vídeo do progresista, 2 ascensos en 2 anos, di aquí o amigo Denis Carrera. Progresista, gran amigo Braisga, ¿no? Correcto, sí, señor. Joel Martínez, coido que foi o rapaz ese que marcaron un golazo e despois tivo que poñerse de porteiro e parou o penalti, coido que foi esas 2 semanas que íamos falar con el, xusto non puido, sí. pero coido que era do progresista, se non me trabuco, ao mellor estou tirando un triple aquí tremendo. Estábamos falando de Álex Zalaya, destacou no Antón, marcou tanto da vitoria do Ourense Club de Fútbol ante a Real Sociedade, cala un pouco tío de Iaguito RCD, unha aperta aquí para Iaguito, e hai que falar de Pablo López, porque hai que dicilo, a ver, aquí hai que dicir dúas cousas, sen desmerecer o de Rubén Domínguez, que foi tremendo ata o punto de primeira federación e honralle moito, como xa comentamos, pois dar ese paso al lado vendo que as cousas non funcionaban, pero home, Pablo López, primeira experiencia como primeiro adestrador en equipo senior, digamos, e o que está facendo é que é tremendo, é que é tremendo. Non ten precedente. Eu creo, é unha cousa que escapa do control, que escapa do sentido, a maneira na que transmite a mensaxe, creo eu. E que non perdeu no Couto, que leva 5 meses, creo, no cargo, máis ou menos, dende novembro, non? Estamos en marzo. Máis ou menos, sí. Non perdeu no Couto. Perdeu o partido contra Valencia de Copa, moi ben, case gaña, de milagro. É que é unha animalada, unha animalada. Mellor equipo nas últimas 20 xornadas. Nas últimas 20 xornadas sería líder. E tamén o menos goleado. O menos goleado, correcto, con 15 goles encaixados neses 20 partidos. E o que dicimos, eu creo que con esa inercia positiva que trae, con Álex Zalaya espectacular. Que onte marca Álex Zalaya no quinto saque de esquina. Os 5 primeiros saques de esquina van ao segundo pau. Quero dicir, a mí, de feito, eu estaba dicindo, vale, non estaban rematando ningún, pero seguían ao segundo pau. E no quinto aparece Zalaya para marcar. Que despois foi un partido en defensa outra vez increíble, e como saco a pelota, os trocos de orientación que ten, unha cousa tremenda. E bueno, 1-0, 3 puntos. E eu creo que... E así está a cousa, 39 puntos, vímolo antes, os mesmos que o Lugo, 3 por riba do Celta Fortuna, do que ademais agora falaremos porque temos un xogador que pecha a defensa do Celta Fortuna, e pois o que falábamos, non? Que o Ourense Club de Fútbol cando chegou Pablo López Vidal semellaba desaoficiado e que ia ter moitísimos problemas para salvar a categoría, e finalmente pois ten opcións, claro. Aquí está a cousa agora, a donde mira o Ourense Club de Fútbol, Antón? Porque é o que dicimos o mesmo que co Lugo, a 4 do Andorra e que 4 por riba do Osasuna Promesas. Claro, aí está a cousa agora. Ti dis para arriba, home. A inercia evidentemente invita a pensar que para arriba, pero
Sí, pero é que eu, por exemplo, no Couto non perdeu con Pablo López. E eu non vin, mirei o calendario onte así por riba, e non ven un equipo que digas pode vencer no Couto. Sí que é certo que xoga contra o Zamora, que está nunha dinámica tamén moi positiva, Bilbao Athletic, que tamén está nunha dinámica positiva, Cultural Leonesa e Amorebieta. Pero eu digo, é que por mí é que pode sacar 9-10 puntos de 12, que logo con que rasque algo fora xa vai a estar loitando ese playoff. Pois sí, a verdade é que sí. E Alex Zalaya que pon este por 2 no 11 galego número 115. E pecha defensa, como dicíamos, cambiado de banda porque evidentemente Javichu Álvarez como xogador exalta da xornada quita a posición. Pablo Gavián do Celta Fortuna é tremendo, é tremendo porque mira que era complicado gañar en la Cesarre tirando de oficio con rapaces, el resolven o partido dous xuvenís, que o xuvenís o rescate tanto Gavián como tamén Andrés Antañón nesa vitoria do Fortuna, cun Fer López que baixou o filial e que xogou casi en creación, non nesa posición de extremo dereito ou de interior dereito, media punta, botado a dereita, senón máis na creación, digamos, e que fixo un bo partido tamén Fer López. Vitoria importantísima do Celta Fortuna, acabamos de ver a clasificación outra vez, cun papel de Pablo Gavián e de Andrés Antañón, pois de salvadores, de xuvenís o rescate, Antón. Sobre todo para rachar a Seira, ¿no? Creo que era todo negativismo, era todo preocupación, lógica, entendible. Es que nin en 1000 vidas pensaba que ia gañar o Celta Fortuna nun campo así. Porque a priori te miras onde pode gañar o Celta Fortuna, que sí que é certo que con Claudio adoitaba facer moi bons partidos fora da casa, en campos con espazos, en campos onde podía xogar o fútbol. La Cesarre todo o contrario a iso. E sobre todo porque despois do derbi de entre semana, que rematou como rematou con polémica, rematou tamén cos xogadores moi cabreados por como rematar o partido, coa xeira, coa inercia, ir a la Cesarre, o Baracaldo que se estaba xogando tamén estar en playoff, o sea, está en playoff, estaba xogando por a pelexa pola zona nobre, e claro, chegar e gañar pola mínima aí con ese asistencia de Pablo Gavián e o gol de Andrés Antañón, pois coido que é un golpe en riba da mesa tremendo. Tamén un respiro para Freddy, que supoño que estaría sufrindo moito despois desa xeira negativa. Evidentemente, pois o obxectivo do Fortuna seguir fogueando a rapaces que teñen pinta tremenda como Pablo Gavián no lateral dereito, Andrés Antañón, Hugo Burcio ou todos estes rapaces que pouco a pouco van debutando, ademais evidentemente de mesturalos coas fichaxes. Outro anuncio que sai aí no YouTube, non sei por que hoxe non funciona o bloqueador de anuncios, Santo Vieites. Está sendo un 11 un pouco especial, pero bueno, xa quedan poucos, hai que ir rematando. E Pablo Gavián que pecha a defensa deste 11 115. Imos co centro do campo. Comezamos por, como lle chamabas ti? Primeiro de Lérez. Como era o choio? Sí, primeiro do Lérez, creo. Primeiro do Lérez. Don Samu Mallo, que tamén pongo por 2 neste 11 galego 115, vai nos tirar das orellas Tinto Barrantes, porque dixo que teñamos que meter a Benja Garay, pero home, Samu Mallo marca o gol da vitoria ante o Coruxo, coido que merecía esta segunda aparición nun Pontevedra que colle moita vantaxe despois dunha semana fantástica tamén, que empezou moi mal, coa derrota ante o Avilés, que seguiu mellor con esa vitoria de oficio e de tanta polémica en Pasarón entre semana ante o Numancia, co de Yel, a mí polémica non é moita, e co de Aitor Menta nas calles de Soria, que se cansou o bo de Aitor Calle de falar e seguir falando, pero pois finalmente o Pontevedra que lle gañou o Coruxo pola mínima, gol partita, un pouco como ti dicías tamén, vitoria de campión, non? E ese gol de Samu Mallo que evidentemente pois é vital para o que queda. Sí, para mí polémica non hai ninguna. O único fora de xogo de Alisson, o outro, fútbol. Es que fútbol sabes o que pasa? Que eu teño un problema para falar disto, porque eu sería el Copino. Entón, quero decir, pues fútbol non son moi obxectivo nese senso. Tamén é que tamén ben precedido de que estiven no Campos Numancia hai un mes e medio no primeiro partido 2025, e a rolda de presa de Aitor Calle é unha auténtica vergoña nun partido que remata 2-2, as excusas que mete cando os seus xogadores só perderon tempo dende que se puxeron 0-1. Por lo tanto, eu só vou dicir que empregaron a conta oficial para facer tanta guerra de trincheiras, incluso co tema do temporal, incluso co tema do temporal,
final, cando se suspendera, bueno, se aprazara, mellor dito, ese Pontevedra-Numancia que finalmente se disputou este mércores, pois había afeccionados dicindo que non chovía tanto, que o Pontevedra non quería xogar ese partido, o partido do Numancia-Langreo, que se o árbitro era de procedencia pontevedresa, en fin, foi quecéndose o partido e ese caldo de cultivo rematou no que vimos en Pasarón o mércores, que foi basicamente un partido de que non houbo fútbol, ou seja, había tensión, había duelos, Bonilla, ex do Pontevedra, finxindo agresións de Dallison, o sea, foi unha pelexa constante que finalmente acabou levando o Pontevedra con ese gol precisamente de Dallison. Creo que tamén era complicado este partido para o Pontevedra o do Coruxo, porque despois de todo ese derroche físico, de todas as emocións que foi o partido contra o Numancia, ven o Coruxo de Javi Fernández, que viña de gañarlle o Compos no debut, métese atrás, agarda aí ben replegadiño, quere buscar os seus espazos, e por iso coido que é tan importante ese gol de Samu Mayo, porque desatasca un pouco o Pontevedra, que tamén estivo un pouco mellor no segundo tempo, subindo tamén o ritmo e entendendo que para gañar isto, que era tan decisivo, tiña que subir un pouco a velocidade de circulación e finalmente acaba decidindo Samu Mayo con este auténtico golazo no minuto 80, 3 puntos para poñerse 7 por riba do Numancia e, home, ter na súa man, salvo pecho friada, pois ascender directo á primeira federación, basicamente. Sí, o que dis, importantísimo, sobre todo porque coñecían o resultado do Numancia, que xogou pola mañá, non o dou campeón. Son 7, quedan 18, pero non o dou campeón ata que saque algo positivo de Carballo esta fin de semana. Foi que como ven o Bergan, 6 seguidas, tremendo tamén, Se saca algo positivo de Carballo esta fin de semana, campeón. Como non hai máis da segunda federación, non sei se queres comentar algo, estiveche no Pero Boquete, Bergantiños Compostela, bueno, Compostela Bergantiños, non sei se queres comentar algo porque non entrou Lucas Antañón, nin Ángel, nin Pachón, nin ningún xogador do Bergan, pero non sei se queres comentar algo da situación do Compos, do partido en sí, ou que queiras. Para min, o Bergan gañou con solvencia. Eu non vin sufrir o Bergan. Sí que tratou que compartiu moitas ocasións, que Caneda sacou unha man tremenda, que tivo un Manu Barreiro, pero eu non vin sufrir o Bergan. Creo que tamén cunha arbitraxe polémica, pero para min é penalti. A Lucas Antañón para min é penalti. máis esa arbitraxe en cousas máis tontas como un criterio que para mí non foi neutral, pero creo que non é excusa, que o Bergan mereceu gañar, aínda que Jorge Cuesta dixo que non. Para min creo que cando se pon por diante está máis preto 0-2 que empate. Botoulle unha man Jorge Cuesta al Luisito porque di iso de que as inercias e as dinámicas decidiron o partido, como que eles non fixeran tanto para gañar 0-2 e o Compos non fixera tan pouco para perder 0-2, pero metives o partido realmente o Compos está moi lonxe de polo menos rabuñar un punto, e ao final tipo esa xeira dende que chegou o Luisito, que chegou para iso, para cambiar a dinámica, despexar cabezas e salvar o equipo, e a situación está collendo uns tintes que non sei, a ver. Queda un partido. Compos queda un partido. Esta fin de semana visita o Pepe Quimarán de Llanera, e o partido, se perde, está descendido. Vamos, non teño ningún tipo de dúbidas. Se empata, creo que non chega. Entón, bueno, ten as baixas no lateral esquerdo do Caña Manu Rivas. O sea, que vai a xogar un lateral esquerdo que non é lateral esquerdo aí. Pero o bonito do fútbol é isto, que pode ser un caso Celta Fortuna tremendamente. Poden chegar e vencer cun gol de Manu Barreiro que non nas está metendo, pois que meta coa espalda dende fora da área cunha vaselina ao porteiro, que gaño con Posterún, que non está deixando unha portería cero. Isto é o fútbol. Como lle pasou a Ibiza, que perdeu contra colista, contra o Intercity 0-2 na casa. Coñecedor das categorías, canto tempo sen dicir. Sobre a Pontevedra, unha última cousa, sí. Se saca un punto ainda que sexa en Carballo, campeón, porque despois na casa Llanera, Laredo e Ávila. Vale, entón, bueno, para min é un partido que define se vai a ser campeón ou se aínda ten opcións no Numancia. Pois aí está, Samu Mayo con esa segunda aparición no 11 galego número 115. E ao seu lado, mira que o pediron moito, debe ter vos colegas ficaboreiros. Dicía Joana, eu creo que o Compos ten mellor calendario que o resto. Unha boa xeira, un par de partidos e conseguido. A ver, que non queda outra de confiar, porque o descenso do Compos para mí sería dramático, pero dramático. Sería dramático para o club, porque o club ten firmados uns contratos que en terceira división non hai que nos pagues, xa te digo,
En fin, o carón de Samu Mayo neste 11 galego número 115 pedirono moito xoga Edi Valverde do Xuventude de Cambados, que segue instalado nesa posición, nesa quinta posición de playoff na preferente sur. No triunfo pola mínima, gol partita do pivote nigranés, que leva 3 goles en 4 partidos, sendo, como dicíamos, unha das pezas clave para que os de Pénjamo estean de cheo na pelexa polo playoff nesa quinta posición de fase de ascenso. Partido moi disputado ante o Choco, que se decidiu nesta acción. Coido que Diego Iglesias, banda esquerda, chega aí ata o frontal, ata a área, mellor dito, área pequena, callo o balón na frontal a Edi, parece que se lía, pero recorta 2 veces e coa perna zurda acaba marcando un auténtico golazo, Antón. Sí, bo gol, Parece que se lía un pouco cando chega, porque coido que amaga aí con rematar coa dereita, recorta para a esquerda, parece que vai perder o balón, pero a 2 toques aí, unha croquetiña, outra croquetiña, e coa zurda mete a pa dentro. Fritiu croquetas, o de Edi na área, e como digo, pois falaronnos moito do seu partido, e merecía estar aquí neste 11 galego número 115. Rápido de Bouzas xa matemático descenso. A ver, é que a situación do Rápido de Bouzas xa levaba tempo, era cuestión de tempo, leva 6 puntos en 26 partidos. O Rápido de Bouzas era pois unha crónica dunha morte anunciada, o do Rápido de Bouzas, e o Xuventude de Cambados, que está con 46 puntos, empatado cun Beluso que empatou a un ante o Pontevedra B, perseguido por un Cultural Areas que lle gañou 5-2 o Lántida Matamá, 2 puntiños por riba do Cultural Areas. Tamén gañou o Atlético Arnoia e o Moaña, precisamente ante o Rápido de Bouzas. Atlético Arnoia 2-0 ante o Xuvenil de Ponteareas no Xestal. Por arriba, o Barco, que non perde, o Céltica, que tenta manterlle o ritmo, gañoulle 2-0 Porto Novo o Céltica. O Barco gañoulle tamén 2-0, tamén 0-2 o Porriño Industrial, se non me trabuco agora. Un partido que estivo comprometido tamén, porque hai un penalti no minuto 10 ou 12, creo, ou 20, bueno, que marca máis ou menos. Propio Javi Pazos. E que expulsan a Arnosi nese penalti. Entón, bueno, pues, tampouco... O mítico Arnosi, O mítico Arnosi, sí, señor. Entre ficaboleiros. Tamén, pero entre Barco e Céltica. Logo haberá presión do playoff, pero vexos que están, obviamente, o que un pouco prexaxábamos ao principio de tempada, non? Que o que non ascenda 2-2, aínda que teña moita presión no playoff, para min é moi superior ao resto que se poden meter. Sí, a ver, por exemplo, falamos tantísimo do Beluso, que despois desa xeira máis irregular, despois dun inicio tremendo, pois xa está empatado con Xuventude de Cambados e a só 2 puntos do Cultural Areas, cando estivo líder incluso durante varias xornadas. O Atios, dende que marchou Javi Fernández, as 2 últimas xornadas non foi quen de gañar. Esta fin de semana sacou un puntiño, así que bueno, aí está a cousa. Evidentemente, se nos poñemos a pensar antes de empezar a tempada, os transatlánticos da categoría Barco e Céltica, a partir de aí teñen que defender esa presión, non? Ese obxectivo máis primordial dos 2 de ascender directo, e o que non ascenda, pois tengo a Vitola de favorito no playoff, pero claro, a Vitola xa veremos. Aí está o amigo Fergordo, gañou o Atlético Arteixo, despois o comentaremos, e aí anda no chat o amigo Fergordo, o que por certo tamén lle debemos roupa, que aínda temos no maleteiro do coche moita roupa que repartir, e bueno, xa máis adiante. Di que se veña a Santiago de festa, sí, amigo. Sí, ten pinta. Temos que irnos a Arteixo, pero eso está máis complicado, creo. Pois aí está o centro do campo con Edi Valverde e Samu Mayo por 2, banda dereita para Pablo Porrúa, co que agora falaremos, igual que falaremos tamén con Javichu do Sofán. Están xa agardando por nós, primeiro agardamos nós por eles e agora xa están agardando por nós. Imos rápido cos últimos 3 e xa imos cos protagonistas deste 11 galego número 115. Banda dereita Pablo Porrúa, banda esquerda Yelko Alfaya tamén por 2. Home, se volve de ser 2, di Fergordo. Sí, Antón volveu. Que tal a volta do foráneo, di Fergordo. Moi ben. Non me perdín tantas cousas. Very well. Very well. Martei e comezou a gañar o Atlético Arteixo, volvín e segue gañando, creo que non pasa nada. Levan dúas. Por iso. Yelko Alfaya por 2, segunda aparición neste 11 galego número 115, na quinta vitoria consecutiva dun Alondras que podémolo dicir, eu creo que sen medo equivocarnos, de Gonza Fernández, que é o equipo máis en forma da terceira, con 20 dos últimos 24 puntos e 8 partidos seguidos sen coñecer a derrota, ademais goleando no Morrazo 4-0 ante o Viveiro, cos tantos de Manufre, o propio Yelko, de Goitia e tamén de Agujetas. Estivo moi ben Noel,
Gol, Goitia outra vez perigoso, Copa e Abel moi ben na liña defensiva, pero, home, se imos ao estatístico, non? O co que se queda fica coa bola cando non ve os partidos completos, pois gol e asistencia de Yelko. Cando non ten informadores. Exactamente, exactamente. Gol e asistencia de Yelko, marca ese segundo tanto coa testa a centro de Diego Rodríguez e ponlle o centro para o cuarto de agujetas e despois ten dúas desas de preasistencias en gol que estamos vendo nas capturas, esa primeira e tamén o balón que lle dá Noel que está a piques de ser o quinto do partido, así que, home, eu creo que está xustificada esta segunda aparición de Yelko no 11, Antón. Sí, totalmente. O sea que no Alondras non podemos discutir, temos coñecementos, non? Non sabía, vale. Que partido esta fin de semana? Sí, tremendo, vas ti a facelo, non? Noi a Londres, non? Noi a Londres, estarei, sí. Estarás aí, sí, señor. Porque, claro, está a cousa interesante. O Alondras que polo de agora defende esa quinta posición de playoff de ascenso, a 3 puntos do Estradense, a 4 da Sarriana, e por detrás o Arousa que goleou na Gándara 0-4 ante o Valladares, 43 puntos a 2 do Alondras, e o Noia está con 39 despois de empatar na Grela 2-2 con 2 goles, por certo, de Huguito Losada. Así que, bueno, esta cousa... Non sei se te queres mollar, Antón. Os que están. Ufo. Sí. Buah, tremendo, Eu creo que aínda vai haber guerra, Non creo... Sí, obviamente. No. Que queda unha xornada de entre semana, unha semana de 3 partidos, que non estamos preparados para iso. Haberá, bueno, non sei, non iba a dicir, haberá que facer algo, non creo que se poida facer algo. Online. Non ten algún compromiso. Online terá que ser. Bueno, eu espero traballar, que queres que che diga? Fica coa bola non dá de comer. Pois Yelko Alfalla, que fixo un grandísimo partido, Cangués tamén axudando en defensa con gol de asistencia, coido que está máis que merecida esta segunda aparición no 11 galego da xornada. Falamos precisamente do Atlético Arteixo de Fer Gordo e tamén de Iago Pérez, que foi o home decisivo na vitoria en San Pedro 0-1, Vilalonga 0, Atlético Arteixo 1, segunda vitoria consecutiva do Atlético Arteixo, que, como decimos, gañou en San Pedro. Un home revulsivos decisivos dende o banco. Minuto 92, triunfo vital do Atlético Arteixo nesa pelexa pola salvación, xa por fin nunha boa dinámica logo dunha tempada complicada e irregular, 4 partidos en perder, e, como dicíamos, segunda vitoria consecutiva para coller. O certo que fai Fer Gordo de pena foto? Oxe fíxome ata de psicólogo Fer Gordo, levo todo o día falando con el, un auténtico fenómeno, macho. Central, lateral, medio centro, extremo, dianteiro e psicólogo, claro que sí. E colexiado, é verdad, que arbitrou a Liga Universitaria, o tipo, para financiar unha viaxe ou de fin de... E logo era eu que marchaba de foráneo, aquí sacanse as verdades. Home, claro, aquí non hai caretas, xa sabes. Pois aí está a vitoria do Atlético Arteixo, no partido, pois un partido moita pelexa, moita guerra, evidentemente moi decisivo, tardou moito en facer a foto, se cansaronse os semelgos de estar de puntillas, di. Decidiuse nesta acción Iago, que entrou dende o banco, e unha falta lateral, o balón ao centro, e remata moi ben, a definición é moi boa, aí co interior da bota chega a tocar Rodri Iglesias, pero pois marca Iago. Mira, por favor, a Juan Ribeiro, por favor, claro que sí, e consome moito mellor. Chamarlle falta lateral a iso tamén é ter un pouco de... Sí, é unha falta lateral, pasa que sacan en curto. Falta lateral? Sí. Falta dentro do centro do campo. Falta lateral, sacan en curto, pero a celebración de Juan Ribeiro con son, de verdade que é do mellorciño que me pasou no último mes. Sí. Sí, mira, salta como auténtico enajenado, como non. Pero escoitas o verbo. Sí, vamos. É tremendo. Xenio e figura. Pero iso de despertar pola mañá. Xenio e figura sempre o bo de Juan Ribeiro, e decisivo. O ex do Victoria, que marchou aos Estados Unidos e que neste mercado de inverno pois recalou no Atlético Arteixo, recalou en Ponte dos Brozos para axudar cos seus goles, tal e como fixo esta fin de semana. Atlético Arteixo que queda con 28 puntos, empatado co Boiro, como decíamos, segunda vitoria consecutiva, cuarto partido sen perder, agora mesmo 2 puntos por riba dese empate a 26 entre o Valladares e o Barbadás, e tamén o Somozas, triplo empate a 26 puntos, e lembremos que de haber un descenso da segunda federación, o 15º da terceira descende tamén, así que esta cousa... Se non ascende o galego, non? Se non ascende o galego, sí, correcto, se non ascende o galego do playoff, pero bueno, aínda así, eu se son cuarto pola cola na terceira non estaría tranquilo,
Obviamente, porque dependes de outros, non dependes de ti, pero... Al menos esta vez acertaxes con el goleador. É verdad, porque dixo Fergordo, tiroume das orellas, porque outro día no empate a 3 entre Arousa e Atlético Arteixo dixen que marcara 2 goles rojo, e dos goles de rojo non é de rojo. É de falta directa de Fergordo, un golazo, por certo, e enfadouse un pouco, dixo que sendo amigos que lle parecía mal que lle dera rojo. É o que hai, non se pode estar a todo, ás veces cometemos erros tamén. E pecha este 11 galego 115, Julius Abinu, que podería ter perfectamente pois o bazo da xornada, xogador salta da xornada, pero hai unha barreira, que é a barreira lingüística. Exactamente. Porque o bo de Julius Sabinu que só fala en inglés, entón, home, houbo quen se ofreceu para facer de traductor. Pon o clip de Rajoy, por favor. No, en inglés no. Houbo quen se ofreceu a facer de traductor, alguén do Gran Peña, dende aquí, grazas, quitamos o sombreiro, pero é certo que era un pouco forzado. Quizá cando marque outro hat-trick o bo de Julius, pois poderase intentar unha entrevista en inglés. Non teño o nivel aínda. Non é por iso, non digo, tampouco vamos a forzar a máquina, non? A forzar a máquina. Dianteiro ganés do Gran Peña, que foi o heroe no triunfo dos de Martín Blanco, 3-2 en Barreiro, ante o Polvorín, ademais remontando en dúas ocasións, porque a secuencia foi 0-1, 1-1, 1-2, 2-2 e finalmente 3-2, e temos vídeo da secuencia e quero que abras ben os ollos, porque este primeiro é xusto no saque de centro despois do gol de Raúl Paz, é dicir, o 0-1 a prol do Polvorín, saca de centro o Gran Peña. E, pois, Julius recolle aí o balón, fai unha boa parede co seu compañeiro aí á esquerda, chega á área e define como bo dianteiro centro, ainda que xogou algo máis orientado á banda esquerda. E agora ven a exhibición. O segundo foi de penalti, pero que mira como provoca o penalti, Ti mira, que potencia física para marchar ese toque, unha animalada. Este último, mira, aí. Rompe a cadeira aí o defensor do Polvorín, chega a liña de fondo e derrúbano, para min penalti claro. Sí. Que transforma o propio dianteiro ganés do Gran Peña, enganando a Jorge Candal. E tamén marcaría o terceiro. Este era o 2-2 e acabaría marcando tamén o 3-2, unha vitoria moi necesaria para o Gran Peña. E outra boa acción, aquí unha parede e outro toque de potencia aí o primeiro, e define abaixo á dereita onde pacían as arañeiras. É un hat-trick tremendo, pois o da idade, a verdad que non o mirei, porque pero se ten unha das fichas tan cotizadas sub-23, cuidado. Pois sí, é que realmente o Gran Peña hai unha noticia, coido que do Atlántico, o crisol de culturas diferentes no Gran Peña, porque claro, hai unha morea de fichaxes exóticas, podemos dicir agora no Gran Peña, e home, sí, pois, mira, 2003, 21 anos ten, así que aínda ocuparía pro ano que ven fichas o 23. O Gran Peña pensará que se calen se deixen aquí a voz de Abinu un poquinho máis connosco, pero bueno, entón sempre buscando mercado sub-23, sempre é importante. O certo é que fixo un auténtico partidazo, e o Gran Peña que queda con 34 puntos, a 2 por debaixo precisamente do seu rival, que foi o Polvorín, a 11 do Alondras no playoff, e pois 8 por riba dos postos da queima na terceira federación, un pouco poderíamos decir en terra de ninguén. Tranquilo, Gran Peña, que xa é bastante sendo un recén ascendido. Sí, bueno, creo que ninguén contaba con que estivese aí despois de todo que pasou no verán pasado, entón, bueno, moitísimo mérito. Pois así quedou o 11 galego 115, Pablo Cacharrón na porta, Javichu Álvarez, xogadores alta de xornada co que imos falar agora. No lateral dereito, Jorge Aires, Alex Talaya por 2 e Pablo Gavián na liña defensiva, sala de máquinas para Samu Mayo por 2 e Eddie Valverde do Xuventude de Cambados, unha banda para Pablo Porrúa, protagonista do bazo a xornada con el huevo de la abuela, co que tamén imos falar agora, Yelko Alfaya do Alondras por 2 na banda esquerda, e arriba Iago Pérez e Julius Abinu. Así que, agora entón, imos trocar de chamada para falar cun dos protagonistas da xornada, como é o noso xogador exalta da xornada. Así que, como dicíamos, imos cos protagonistas da fin de semana. Toca falar do mellor gimnasio do mundo, o Exalta Centro Deportivo, na avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, coas máquinas sempre a vanguarda, ese sitio seguro onde ir facer deporte sentíndose cómodo e coa axuda dos mellores profesionais para simplemente ir suar, ou se o teu obxectivo é máis a nivel deportista de alto rendemento. Toca xogador exalta da xornada.
O noso xogador exalta da xornada deste 11 galego número 115 é Coruñés do ano 2001 como Antón Vieites, así que agora nos comentades no chat que anda máis cascao dos dous. Fixo un auténtico partidazo na goleada da xornada na Preferente Norte, 6-1 gañoulle o Sofán de Pablo Torreira, todo un Sigüeiro que un rival directo na pelexa polo playoff de ascenso. Agora mesmo Sofán quinto nese posto de fase de ascenso a terceira. Uns din que con 3 asistencias. El conta que foi gol e 2 asistencias, así que agora o debatimos. Javichu Álvarez, que tal? Moi boas. Hola, que tal? A ver, déixame ir mentres conectando por aquí Antón, mentres nos dis se foron 2 asistencias, 3 asistencias, gol e 2 asistencias ou como foi o conto, a ver. Eu conto 2 asistencias e despois nada, un centro que toca Borja, central do Sigüeiro e vai para dentro. O sea, de hecho, de feito no vídeo, vese como falando Borja eu co árbitro, lle decimos que o balón iba directo e que che apunte a ti, que che apunte a ti, non? Claro. Na federación está pa ti, Sí, na acta se pa ti. Esos son números todo, eso queda despois da... Primeiro do engañador. Claro. Sí, señor. Ai, espera, que estou aquí liqueando un chisquiño mentres conecto a Antón. Dalle, Antón, podes ir seguir preguntando mentres fago isto. Había vaciles aí ao acabar o partido. Cando vimos a acta entre os compañeiros, xa había bastante vacile. Home, normal. A ver, despois temos a secuencia dos goles e que a xente xa valore se ese primeiro que pode ser olímpico ou non olímpico é asistencia para un gol en propia, tamén, do bo de Javichu. Por certo, é verdad, que no teu aniversario entereime que eu estudei xornalismo coa tua irmá Ana, sabías iso? Efectivamente, díxomo tamén miña irmá, sí. Eu non o sabía, claro, porque o ano pasado falamos porque entrache nun 11 e marcaras un golazo co Galicia Mugardos e claro, cando foi o teu aniversario e ven a súa felicitación dixen, ostra, como é o mundo, Iso que din de 5 contactos se podes unir a calquera persoa do mundo, sí. Pois un pouco así, Un pañuelo. Sí, señor. Dai, Antón. Bueno, gol e 2 asistencias. Quero dicir, o vacile debería ser máis por iso, sobre todo porque creo que levabas máis dun ano sen marcar, que porque se é teu no acta ou non, ou... Levaba moito sen marcar. De feito, se non contas o gol do Mugardos o ano pasado, xa creo que dende xuvenís. Pero, nada, a verdad que no gol Eloi sempre di no primeiro pau, eu dinlle con sorte, tamén estaba Eloi por aí molestando, sabe Dios, se tocou un pouco a Borja para que non despexara ben e foi para dentro. Veña, sei que estamos falando tanto das accións de Javichu, imos velas, grazas como sempre o Sofán por envialas. Este é o primeiro, a ver, poño outra vez dende cero. Ímonos comentando por riba. Este é o que din que non saben se é asistencia ou non asistencia, poñen yo a él na acta, realmente peiteo un defensor do Sigüeiro, a ver. Mira que quería decir o contrario, pero é gol teu. É verdad, eu penso mesmo. Sí. A ver, pois eu teño que dicir o contrario, Creo que se firmaba por prima por gol o presi non sei se me apagaría. Eu creo que debe andar aí, porque non vai directo, se non peitea o defensor do Sigüeiro non vai para dentro, No, para dentro penso que vai, pero sí. Ale, o porteiro Ale pararía o fijo. Bueno, sabe un poquinho tamén a comela, Sai cos puños aí como... Sí, non sei que lle pasaría, pero non é o normal en Ale, O sea, o coñezo desde pequeno, xoguei con el nas categorías bases no Bertamiáns é moi bo porteiro. E despois, sobre todo, esta e a segunda asistencia dentro do saque de Curruncho, esta é un carameliño tremendo, é unha boa banana, Sí, nos entrenamientos vedes o monte que hai detrás da portería, non? Nos entrenamientos van todas aí, pero o domingo, ao final tamén, eu tiña, cando me chegou o balón de Conterlei, dixen pa área. Estaba Brian aí moi atento, a verdad. Pois unha asistencia que suma. Isto non é asistencia, O do saque de Curruncho, si, a ver, é que... Isto non é asistencia. É que hai un rexeite aí. Opta Jose Fantasy non é asistencia. Pero a cousa é que o que máis me gustou é a celebración do que asiste en soidade, mentres todo o resto do equipo festexa pola súa conta e o bo de Javichu que queda aí el só festexando. Este xa era o 5-1, non? Era xa.
O 5-1, creo, sí. Este que o venres no adestramento practicamos o balón parado, esta mesma xogada. Os balóns acababan no terceiro pau. Todos. Chegou o domingo e foi para dentro. Non lle apunto moito nos entrenamientos, pero de momento nos partidos vai seguir. A ver, pois a xente que mire este partido dirá este rapaz ten que adestrar ben, porque joa, foi un partido de 6-1 ou realmente porque o descanso o resultado era 1-1 ou realmente a efectividade chegou no segundo tempo? No, na primeira parte a verdad que foi moi igualado, podía ser un ou 0-0, pero creo que na segunda parte para min é xusto casi o marcador. É verdad que é moi abultado, pero que chegamos moito, a efectividade que non tiñamos outros días apareceu este domingo. A importancia tamén no segundo, máis aló das coñas, que racha o partido. Claro. Sí, tamén é verdad que Gardu tamén está moi ben, que creo que antes deste córner hai unha que para tamén, podería ser o 2-2, pero despois a verdad que o Sigüeiro eu sentíame moi cómodo aí atrás, estábamos moi ben ordenados o Sofán, para mí a sensación que me daba era de poder seguir xogando que non iban meter. E nós, cando chegábamos, era dinamite. Despois, estámoslo vendo nos dous últimos goles, nas túas dúas últimas asistencias, mellor dito, moita xente no Carral, está enganchando o Sofán, non? Baixa xente ali en Carballo. Sí, non sei se é porque comeza a época da Copa da Costa, pero espero que agora que podemos loitar polo playoff, que é unha realidade que xa viñamos loitando desde principio de temporada, que é verdade que fai un mes non acompañaron os resultados, aínda que o xogo para min sí, a ver se agora ao final de tempada vense ben de xente no Carral. É o teu mellor partido a nivel individual na preferente? Mira que xogache xa, eres novo, pero xa xogache bastantes tempadas na preferente, Sí, por sorte, a verdad que dende que salín dos juvenís sempre xoguei na preferente. Doulle moito valor ao que... Perdón, di. No, que non contestou aínda se é o seu mellor partido ou non, Antón. Claro. Para min sí, o poño tamén moi igualado co do Mugardos en Dubra o ano pasado. E é dicir, que doulle moito valor ao que dis de defensivamente, que non daban a sensación de que foran a marcar, porque non sabemos a calidade que ten eles. Non sei con quen te tocaba bailar, pero da igual que sexa Goris, que sexa Marcos Fontán que entrou na segunda metade, que tiñas que estar máis igual pendente do defensivo que do ofensivo, e aínda así. Sí, tocoume bailar con Óscar Remuñán, que é un xogadorazo. Joder, o Sigüeiro tivo a primeira, Cristian, un delantero como Cristian, a primeira que tivo foi para dentro. Que era un medo que tiñamos tamén, calquer balón na área con Cristian é peligro. E ao final, pois, a verdad que moi ben os centrales tamén, que superan parar moi ben a Cristian. Despois dun 6-1 houbo que celebrar ou non nos imos mollar co que pasou despois do partido? Nada, celebramos un pouco aí na cantina mentres víamos o Dépor e nada, pero pouco máis. Pouco máis, non? Hoxe tocaba currar. Sí. Non tanto currar, pero bueno, Sofán, Bertamiráns hai que ir a modo co coche. Hai que poñer partidos os sábados, Sí, o sábado da tarde era boa. Era ideal. Por certo, antes que falamos da tua irmá, ti nunca te planteaste estudar xornalismo e seguir os seus pasos? No, eu tiña moi claro xa dende a ESO que quería estudar CAFID, decanteime por CAFID. De feito, podemos tirarlle xa a clásica, Antón, xa que estamos, é o que te estás dedicando, non? Estás de prácticas aí de profesor con nenos. Sí, agora estou cas do máster, que para o ano vai me tocar un duro ano positando, pero sí, aí estou. Pro ano vas ter que compatibilizar unhas oposicións ou algo con seguir no fútbol, este fútbol que tanto reivindicamos de xente que curra moito e fai moito esforzo por seguir adestrando. Home, é unha praza delicada, non? Pa poder compaxinar. Sí, pero bueno, tamén é verdad que cos nenos e co Sofán entrenamos de tarde, creo que se me organizo ben, ao final as mañáns as teño libres, podo aproveitar moi ben as mañáns.
A ver que tal o ano que ven. Neste fútbol ou en categorías superiores, incluso. Xa van moitos anos picando pedra na preferente. Bueno, son anos, xa tiven a experiencia na terceira, aínda que foi como foi. Pero, bueno, espero que se pode ser nunha categoría superior, sexa ca ese de Sofán. Sí, señor, aí, quedando ben, claro, titular, claro que sí, quedou parril. Porque sí que é certo que facendo un pouco repaso da túa carreira, Bertamirán, Santiago e Conxo na base, logo moita preferente, como dicíamos, unha tempada no Vista Alegre, outra no Arzúa, pero o certo é que con pouca participación, home, con 24 anos, perfil terceira, entendo que algunha chamadiña, algún verán o vería, non? Digo eu. No, a verdad que nunca, tiven esa co Arzúa e despois nunca tiven chamadas na terceira, verdad? Sempre preferente. Vendímoste pouco en Fica coa bola, vendímoste pouco. Tiñamos que vender mellor aquel gol no Galicia Mugardos, que era para un contrato para que che levara Estilio Somozas, que non lle viña mal lateral dereito este ano, Xa, Estili é moi bon entrenador, a verdad, pero non quiso chamar Estili. Se chamase poderíamos falalo, pero non quiso chamar. Sí, señor. Por certo, para a xente que non coñeza a Javichu xogando, lateral dereito o uso ou destes modernos que poden ser interior nalgún partido ou extremo nalgún partido? Porque o ano pasado eu recordo algún que xogaras máis arriba, pode ser? No, o ano pasado Estili mandaba bastante a de carrileros, xogaba bastante de carrilero. Pero este ano xoguei un par de partidos de extremo, así de revulsivo, a verdad. Ben, o sea, na categoría base xoguei toda a vida de extremo, hasta que acabou o gol, e cando acabou o gol dixeron, este rápido, máis ou menos físicamente está ben, vai por lateral. Pa banda e listo. Por certo, que pasou este verán? Porque ti asinas no Arzúa, vin antes en lapreferente.com, que é a nosa web de referencia, coido que son só 28 minutos, e chegas ao Sofán. Non sei como xurdiu todo iso, e sobre todo tamén como chama Pablo Torreira a Javichu para que acabe asinando no Sofán. Eso foi, firmei no Arzúa, chamoume o ex-entrenador daquelas, Rati, para fichar, eu ao lado da casa, coñecía a todo o mundo, de xogar con eles na categoría base, como Xan, Josiño, Manu Jiménez, Caneda, e dixen, bueno, pois ao lado da casa, cos amigos, estaba Catú, estaba Iker Hurtado, realmente o proxecto era algo que decías, bueno, pois, se o facemos medianamente ben, podía tirar para diante. E ao final, pois, eu levaba un mes de non xogar e parecíame raro. Ao final, aínda que non sexa o mellor xogador do equipo ou que sexa, joder, levo anos na preferente, 10 minutiños algún partido podería haber entrado no Arzúa. E non entraba, entonces nada, cando falei co entrenador, díxome que non iba a xogar, e foi aí cando falamos Eloi Díaz, moi bo amigo, falei con el, tal, e díxome, hostia, tal, pois tamén cuadrou co que Sofán tiña aí nas primeiras jornadas moitas baixas por lesións e por amonestacións de tarxetas vermellas e amarelas. E chamoume Pablo Torreira e dixen cando vou pa ali. Ademais, era cambiaba, creo que cando deixo o Arzúa estábamos pelexando xa polo descenso, e cambio o Arzúa por un Sofán que estaba loitando polo playoff. Entonces, moi contento, a verdad. Ao final teño que dar as gracias ao Arzúa, que permitiume poder estar agora no Sofán e estar igual, todo ben que estou agora. Quero que dicir que vendo un pouco a evolución dos dous equipos, poñendo por diante de todo que queremos o mellor pro Arzúa, que tamén houve aí a noticia dos compañeros de fútbol en Galicia que igual non podían seguir adiante en unha situación moi delicada, pero home, vendo os dous equipos a decisión foi perfecta, porque o Sofán está onde está e o Arzúa pois tamén está onde está, ou seja, radicalmente. E o adestrador que non te poñía tamén está onde está. Ala, facendo amigos en Fica coa bola, claro que sí. Me cae moi ben e co Xuvenil do Campos fixe un traballo tremendo. Pero... Sí, a verdad que co Bergantiños tamén conseguiu o ascenso sendo o preparador físico. A min tamén pena a situación do Arzúa, porque ao final a directiva eu a coñezo de 2 anos en terceira tamén, que xoguei pouco.
Eu xoguei pouco e sempre me trataron moi ben. A directiva, agora teño todos os amigos que os venres quedamos a tomar algo en Santiago, todos os meus amigos están ali no Arzúa jode velos así, a verdad. Botamos un ollo á clasificación da Preferente Norte. A evolución do equipo importante, como ti comentabas antes, semella que estades indo un pouco a máis, o cal é importantísimo, porque como diría o sabio de Hortaleza, pois aquí onde se vende o peixe agora nas últimas xornadas, 3 vitorias consecutivas e un 6-1, home. A nivel anímico, o reforzo ten que ser importante pro equipo. Sí, creo que a xente en Sofán quere renovar agora estes últimos meses, que cando hai que mallar. Están buscando o contrato, non? Puxémonos un pouco as pilas. Non, a verdad, para mí foi un pouco injusto, o último mes, con tantas derrotas. Estábamos xogando moi ben, a mítica frase de xogamos como nunca, perdemos como sempre. Ao final, contra o Pol na casa, foi unha victoria que deu-nos moitas alas. Despois vais a Escairón, tes moitísimas baixas, veñen 3 ou 4 juvenis, non me acordo, xogan, un juvenil participa no único gol do partido no Escairón. Ademais, que o fútbol base de Sofán está moi ben, veñen a entrenar todos os días, andan como avións, a verdade. Cada vez máis preto desa Semana Santa con 3 partidos, que creo que vai decidir moito toda a liga, pero o dato que busquei e que quero comentar contigo, quedan 8 xornadas e tedes 6 partidos contra rivais que están entre os 8 equipos de abaixo. Sí, pero non quere decir que eso sexa máis fácil. Tamén os equipos de abaixo cada vez, miro o Ribadeo agora fichando a Sier, por exemplo. Os equipos de abaixo tamén se reforzan, obviamente non queren descender. Nesta liga que está todo tan igualado, é moi difícil sacar puntos en calquer lado. Fomos a Escairón e o Escairón para min merece ter máis puntos do que ten, por exemplo, co partido que fixeron eles contra nós. Non sei o resto, pero pareceme un rival moi duro e difícil de sacar puntos ali na súa casa. Xa que levas tantos anos na Preferente Norte, vouche pedir que te molles cos 5 que van quedar, os 5 primeiros, e se che sorprendera algún equipo en especial. Agora estabas comentando do Escairón, a nós o do Negreira, por exemplo, o meu ano pasado non o biche, pero está a ser tremendo, e non sei, algo así que che sorprendera en comparación, por exemplo, co ano pasado. Sí, creo que a sorpresa de todos foi o Negreira. Teño amigos no Negreira e, joder, creo que na xornada 10 ou unha cousa así estaban pelexando por descender. E ao final creo que dende que perden contra nós na súa casa, creo que non perden hasta non sei se febreiro ou unha cousa así. É que a verdad que ten moito mérito. Adrián é moi bo entrenador, a verdad, tamén estuve con el no Dubra, e joder, foi unha sorpresa que non me imaginaba. E non te escapas, non te escabullas. Os 5 primeiros, a ver, veña, va. No, creo que o primeiro de momento está claro, no? Teñeno na súa man, o Montañeiros. Sí. Isto é reel de TikTok, xa estamos aquí, vamos. Sí, fixeron moi ben as cousas. O ano pasado xa tiñan bo equipo, este ano reforzáronse aínda que digan que tal, reforzáronse con xente moi boa. Segundo, penso que o Sigüeiro, pese a derrota deste fin de o Sigüeiro é un equipo que gustame moito, e Cristian leva 24 goles, vai seguir metendo, quedan moitas jornadas. Terceiro, por la racha que levan, creo que o Negreira. Cuarto, vou meter o Sofán. Sí, señor. Non quere xogar contra o Sigüeiro. Iso que ven de meterlle 6 e non quere enfrontar no playoff, Quinto eu metería, voume mollar e creo que vais a meter o Santirso.
É un pouco a nosa aposta, cando estaba co tema da Copa do Rei e tal, fomos aquí, dixemos moito que en canto rematara o despiste entre aspas, que non é despiste, do da Copa do Rei ian subir, pero tamén o Ribeira anda forte por aí, que hai está aí atasco aí, o Lalín. O Ribeira anda moi ben, aínda falei con Alesteira, dixo, nos non sei se daremos estado aí arriba, tal. E ao final, mira, os cabróns están aí terceiros e dando guerra. Sí, señor. El Alín e Miño tamén hai un pouco por... É que hai atasco, hai 5 prazas e vai estar a cousa... Bueno, hai 4 realmente. O Miño ten un partido máis, que é o único que xogou a... Entón, aí, a ver. Pero eu diría esos 5. O titular está claro, o Sofán cuarto. Eso xa nos quedou, vamos, clarísimo. E eu meto o Sofán en playoff. Espera non quedemos máis arriba, pero vou ser cauto. Guardando as maletas. Por certo, falando do Sofán, hai 2 semanas... Sí, hai 2 semanas, penduramos o gol de Paulo, ali no Carral, que parece que son marcades golazos ou goleades, porque tamén nese partido contra o Pol marca Cuadrado un golazo que tamén subimos, que tremendo. Leva máis de 40.000 visualizacións, canto de vacile houve a Paulo, porque o gol foi, vamos, de ir con iso arrastrando por todo o campo, que animalada. No, vacile ningún, de feito, non sei se ve no vídeo, pero a reacción no banquillo foi unha locura, é un golazo. É que non ten sentido. E a celebración... A celebración é de personaxe, meu. Me dalle carisma. É o que Paulo, moi bo tipo. Fai 2 canos e celebra aí como co sombreina, tremendo. De mago. De mago total, sí señor. Algo máis, Antón? O tiramos ya, a clásica xa tiramos... Creo que podemos ir rematando con Javichu, o sea, bastante... Sen eu saber que xogou no Vista Alegre, foto que... Non fixemos a miniatura, pero a foto é cunha taza do Vista Alegre. A foto é cunha taza, é que ni miraches a foto que che mandei para a miniatura. Vale, sí. É un desastre. Sí, señor, cunha taza do Vista Alegre. Pois nada, meu, que un placer que estiveras aquí connosco neste 11 galego número 115. Seguiremos falando a ver se en vez de 3 asistencias marcas outro goliño deses para engañar un par de anos máis na preferente onde sexa. E nada, que a mellor das sortes e unha aperta moi forte, tío. Igualmente, moitas gracias. Un placer. Graciñas. Chao. Aí estaba o bo de Javichu, o protagonista, o xogador exalta da xornada deste 11 galego número 115. Deixademe ver unha cousa por aquí, imos ver se está Pablo Porrúa xa preparado. Aí está. Veña, imos entón. Temos gimnasio e claro, agora toca ir a polos ovos da boa, non? Toca un pouco de ovos da boa. Así que facemos o mesmo que antes. Antón, que lle vaya explicando aí un pouco a Pablo Porrúa, mentre eu fago o que máis me gusta, que é falar del huevo de la abuela, dos ovos da boa, os de la abuela, os mellores do mundo, o bazo a xornada que cada semana en Figa coa Abuela pois está patrocinado por el huevo de la abuela, comprometidos con Galicia cunha morea de iniciativas con respecto polo selo Galicia Calidade e a nivel sabor pois unha auténtica barbaridade el huevo de la abuela, innovando agora tamén con receitas. Subiron outro día a Instagram unhas xemas que se poden untar en pan. Bueno, tremendo, del huevo de la abuela é unha maravilla, así que seguidos aí tamén en redes sociais e mercade ovos da boa no día e no Carrefour, os mellores ovos do mundo. Toca o bazo da xornada. Ollo, comiche hoxe ovos da boa ou non? No, hoxe non, pero vou almorzalos mañán, que fun ao super, tiven que ir ao super, porque non hai existencias despois de a viaxe. O noso o bazo... A ver, conta, veña. O noso bazo da xornada, neste 11-115, sí. Por fin. Sí, por fin. Pon fin a unha injustiza, vamos. Unha cousa dos tribunais europeos. Sí, xa estábamos denunciados en 50 sitios xa. 0 aparicións en 115 onces. É que é tremendo, Pablo Porrúa, Buah, que animalada. Un tipo que se houbera fantasy sería o que máis puntos por partido. Sí, o máis cotizado, pode ser. Seguro.
Seguro. Ata que, por fin, esta xornada, gol e asistencia no triunfo vital do Estradense 4-1 ante o Racing Vilalbés. Ademais, nun día especial na Estrada, que logo seguro que preguntaremoslle por iso. Ademais, nun partido que se ve pola TVG2, no partidazo, o MVP sen dúbida. Pablo Porrúa, que tal, boas noites? Como estamos? Escoitámoste un pouquiño regular, a ver. A ver si... Aí, agora mellor, Mellor agora? Sí, estamos ben. A ver se despois de 115-11 vais a ir mal esta entrevista, que cos ganas que tiñamos xa de... Xa tería amiga eso, Sí, señor. A ver, temos brincadeiras e vaciles, pero para dar e tomar, Aquí hai xente que te ten moito cariño e claro, despois de 115-11 entra Pablo Porrúa, sacamos a injustiza de diante. Ti mesmo chegache a pensar que Fica Cabola tiña algo en contra de Pablo Porrúa, sí ou non? Sí, eu de feito comentei un día. Dixenche, eu creo que hai algo aí, tiña desme petado ou algo. Xa che dixen, non sempre, pero algún día, ainda que sea de rebote ou así, tiña que entrar. Houbo xente que entrou sen merecelo tanto como a ti, hai que ser sinceros. Mais vaciles, a ver. Dixénonnos que tiñas que explicar os 35 pases máxicos e bananiñas que fas por partido que acaban nas mans do porteiro. Eso é moito máis de... Bueno, Manuti, por exemplo, ten unha guerra comigo particular nese sentido, porque comigo é con Brais Calvo. Sempre está que queremos o pase mágico, inda que sea desde o medio campo ou tal, e ao final acaba o balón no porteiro, o balón fora, ou rouba o defensa e salen en contraataque, ou menos donde ten que ir o balón, acaba en calquer lado. Claro, porque ti queres dar asistencia para que Fica coa bola, pois se meta no 11 galego, claro, é por iso. Si, a xente paga a entrada. Home, o show. Hai que facer méritos. Si non... E despois, a ver, canto mides? 1,70, eso vai polos pés fijo. E despois, cale a túa talla de bota, veña, va. A miña talla debe ser 42,5, pero collín a manía de ter un 43 ou 43,5. Teño os tobillos moi pequenos e parezco un payaso polo campo. É que hai algún cabrón no teu vestiario que di que lle metes ese efecto raro ao balón precisamente pola semellante barca que tes nos pés. De feito, dime que apunta abaixo, porque como apunta arriba xa o balón non se colle. Mandas da Estrada a Bertamirán o balón. Sí, tal cual. Veña, va, poñémonos serio, non imos falar do partido. Non nos falar de serio. Non, a ver, un pouco. Sí, pero é que antes do partido interesa mellor o postpartido. A cea do centenario, todos guapos en traxe, a verdade que moi ben. Quen é o que máis se pasou? Pero hai que dar un nombre solo ou pode ser en equipo tamén? A ver, pode... Porque o que máis é o que menos... O equipo vencedor de hoxe no adestramento, non podemos... Tal cual. Perdón. Nada. A ver, entón que... Eu teño un par de candidatos na cabeza, pero... Eu creo que aí é que podía che dar moitos nombres. Eu non me saco da ecuación, hai que ser realistas. Da ecuación non me saco, pero bueno. Dá para facer un 11 ou mellor o fútbol sala, 5x5. Pero fago un 11 con suplentes e xente na grada, imagina. Que animalada. Cuidado. A ver, é que, hombre, gala do centenario e gañar yo Racing Vilalbés 4-1 era un día para deixar o cóbado un pouco subido el levantamento en barra fixa, A verdade é que sí, de feito tiñamos, digamos, unha espiniña porque cada vez que facíamos así unha cena un pouco importante ou tal, o resultado era lamentable, o do partido. O da cena tamén, pero o do partido era, o sea, de feito o día de Sarria puxémonos 0-2, parecía que sí, pero ao final tiñamos cena de carnaval e tal, e ao final non foi como esperábamos. Había necesidade un pouco, non? Por vencer a un dos galiños da categoría, con esa mala xeira que atravesou un pouco aí o Estradense polo medio, era un partido marcado no calendario, digamos. Sí, sobre todo por eso, sobre todo porque, bueno, era rival directo, sí que é certo que cos do playoff, máis o Arosa que agora está fora, non lle ganáramos a ningún, non deixáramos malas sensacións, tampouco contra ningún, o mellor o día do Ourense sí que sobre todo a primeira parte pois non foi como esperábamos,
pero sí, ademais creo que ganando moi ben, sobre todo a primeira parte que fixemos o outro día, creo que foi a máis completa de toda a liga, e eso creo que nos dou un golpe de moral moi importante para todo o que ven agora. Supoño que tamén falabades disto no vestiario, non? Porque na entrevista post-partido de Manuti con Fer Romero na Radio Galega fala do tema este de que o equipo non foi capaz de vencer contra ningún dos de arriba, pero o que diste, que fixo merecementos máis que dabondo, por exemplo, o día do Arousa, que acaba despalmando con gol de penalti, creo que de Compa. Sí, eso, de feito, el decíanolo sempre, cando chegaba un partido, pois cando fomos a Sarria fai pouco, que tiñamos que dar ese paso adiante, porque, bueno, estábamos facendo unha liga moi boa, pero cos equipos, teóricamente, que, bueno, pois que están en mitad de tabla ou máis abaixo, que tiñamos que dar ese paso, tanto por nós, como polos equipos que están aí arriba pelexando con nós, sabes? Porque ao final é un golpe en riba da mesa tanto para Villalbés, Arousa, Alondra, Sarriana, Ourense, todos estes equipos que din, joder, pois non son bons só cos da baixo ou cos da media tabla, sino que tamén a nós nos poden facer fronte, poden facer o partido que fixeron. Sí, porque houbo moitos treitos da tempada no que parecía que non se tomaba demasiado en serio o Estradense, que era como un pouco, no, a inercia é moi positiva, va moi ben, montaron menos Antón, que vos puxo arriba, entón leva defendendo a capa e espada ao seu dende o principio, a Gamarra, que leva defendendo como Pichichi dende o principio, pero sí que é certo que había un pouco esa sensación de xa caerán, per aquí. Sí, tal cual, de feito eu creo que fai Sarriana e Londres, que perdemos os 2 partidos seguidos, había xente que pensaba que íbamos caer fora do playoff, bueno, o equipo creo que sigue competindo, creo que compite en todos os partidos da liga, con maior ou menor suerte, pero bueno, isto é fútbol, o equipo, como se suele decir, está moi vivo, temos a fortuna ahora de que sacando a Ángel recuperamos a todos os xogadores, veráis que algo xa está, e creo que eso nos vai dar un pulso moi grande para todo isto que queda daqui ao final. Que me ven esta resposta ou este tema para dicir esta pregunta, xa que nomeamos a Londras e non quero meter merda, vaya por diante. Non quero, pero aí ven. Cando preguntamos o 2 de marzo, para que te poñes un pouco en contexto como estaba a clasificación hai 3 xornadas, dicían que entre viñades de perder precisamente contra Londras e Sarriana, sí. Dicían que entre Estradense e Arousa, que eran cuarto e quinto, igual o rival... Podes dicir quen o dixo, non pasa nada. Podes dicir quen o dixo aquí en Fica coa Bola, que non pasa nada, non é meter merda, non pasa nada, podes dicilo. Igual o rival... Igual o rival por esa última plaza do playoff era vos antes que Arousa, obviamente pola inversión e todo o contexto que ten o Arousa en canto a cadro de xogadores. Non sei que tes que dicir. Non sei se queres contestar a Roitato, veña, va, dalle. No, a ver, eu entendo polo que o di. O sea, é verdad que por inversión, se hasta fai, o que falamos, se hasta fai 2 ou 3 xornadas, a xente incluso perdendo esos 2 partidos nos sacaba fora do playoff, por inversión, pois seguramente non deberíamos estar aí. Pero sí que é certo que quen coñece un pouco do fútbol galego, e creo que vos o coñecedes e tal, creo que por plantilla o Estradense levan os últimos anos tendo unha plantilla moi boa. Entonces creo que nos facía falta o mellor seguramente ter este cuerpo técnico. Creo que apostaron por xente da casa que nos coñece a todos os que estamos nesta plantilla, e creo que os resultados están aí, porque ao final ao final eu suelo dicir moitas veces o mismo, os cartos entre que non dan a felicidade e no fútbol non supón nada, porque temos visto en gran nivel Manchester City, PSG e tal. Ao final hai que ter un grupo san, un grupo de futbolistas bons, pero sobre todo un grupo humano que te poida levar ao que están facendo os Estradense este ano. Eu creo que se lle nota o Estradense, que se percibe esa complicidade entre vos. O sea, evidentemente a nivel de nomes ti podes pensar, pois Gamarra, Porrúa, Raúl, que está facendo un temporadón, Caraván, que está moi ben, os rapaces tamén, que nos lo comentaba Marcos Mella cando entrevistamos na Radio Galega, que nese momento de máis lesións tamén saíron e deron a cara, como dicías ti, moita xente da casa, pero que despois como que se percibe esa conexión e complicidade a nivel de vaciles en redes sociais cando acaba o partido, a nivel de, non sei, hai algo aí de que esta tempada é ilusionante e moi interesante, que está desgozando moitos os propios futbolistas.
Sí, é eso, o sea, coméntoche dúas anécdotas así rápidas. Unha que nós en vez de Club Deportivo Estradense chamámonos Club Divertido Estradense. Xa solo con eso xa che fai unha idea do que somos. E despois outra que despois de ganar outro día o Villalbés, que non sei se vos fijastes que o Ourense comentounos na foto que subimos de 4-1, que puxo un emoji dunha cariña así un pouco como derretíndose. E Miguel Fernández comentoulle de que ainda temos que ir ao Couto, sabes? O sea que que non se confíen, que non se confíen. Exactamente, o sea, solo con eso se fai ver a confianza que temos tanto nun mismo, cada un, como no compañero que temos ao lado, como no cuerpo técnico que temos, como na afición que este ano está nos dando absolutamente todo. O equipo está respondendo, pero a afición creo que está fora do alcance do equipo ahora mismo, porque todo é un placer ir ao Municipal todos os fin de semana e telo cheo. Ademais, o que dicías antes da Malaxeira, nunha categoría tan igualada como a terceira, eu creo que fai especial este equipo que non tivo esa Malaxeira grande pola que pasan todos ou case todos os equipos. A xeira máis grande sen gañar un partido foron 3 partidos, con empate na Grela, derrota ante a Londres a Sarriana, que son equipos importantes, e a Grela é un campo moi difícil, polo tanto, é como que sois moi regulares durante todas estas xornadas. Sí, é eso, o sea, eu cando perdemos despois en Sarria, que sí que tiñas ao mellor no vestuario un pouquiño así a sensación de que ibas pasar por esa mala xeira, e ao final eu dicíalle aos compañeros, dicía, a ver, é a primeira vez que perdemos 2 partidos en 24 jornadas ou 25 que iban daquel. O sea, é moi complicado cas baixas que tuvemos, pois manter o ritmo que se estuvo, o que falaba antes Sanxo de pois os rapaces Sergio, Hugo, toda esta xente da estrada que tuvo que entrar en momentos moi complicados e deron a talla de sobra. E ao final, pois agora que recuperamos xente, pois esperamos manter esta xeira, si damos entrar no playoff, que eu estou convencido de que sí, pois entrar ca maior xeira positiva posible para afrontar un playoff. E que de feito, neso do playoff preguntábamos yo outro día ao propio Borja Míguez, que por certo asiste, así que dentro da mala sorte que lle demos nos xoves na sección, pois polo menos deu unha asistencia ali na estrada, que é certo que moitas veces, e elo viviu tamén co Arousa, porque acaba ascendendo o Racing Villalbés, que foi quinto, que é case máis importante non a posición, senón a dinámica coa que remate o equipo en playoff para despois afrontar, porque o Arousa, por exemplo, cando queda segundo, pero se xa ao final da tempada é como que perdeu o ascenso directo, etc., como que non é o mesmo, é máis importante a inercia coa que remates ao final que a posición en sí. Sí, tal cual, nos, temos falado aí no vestuario, o sea, ao final nadie se vai acordar de que ao mellor botaches, pois eu sei, canta xente se acordará agora que ven ao caso que o Villalbés levaba unha volta perdendo un partido solo. Pois dirán, foron a estrada, perderon 4-1, polo que sea, veñen de empatar co Gran Peña, xa teñen unha mala xeira. Eu non creo que sea así, ao final é o que dicía Antón antes, a terceira é moi complicada, estamos cansados de ver en segunda federación a liga apretada que está, pero creo que a terceira, quen realmente a coñece ben, sabe que é super complicada, e iso, ao final o Alondras, que ten unha xeira moi positiva, pois ao mellor, a última jornada visita a Lomba, e ainda que se meta, perde na Lomba, ao mellor entras con dudas no playoff o primer partido, por exemplo. Ao mellor, pois outro equipo que ven cunha xeira pois un pouquiño mala, de gana os 2 últimos partidos antes de entrar no playoff, entra mellor. Ao final, o que hai é que estar preparado para cando chegue o playoff, prepararse desde xa, levamos toda a temporada, pero bueno, desde xa, ir gañando partidos, porque, bueno, pois seguramente o Ourense está inalcanzable, pero bueno, estamos a 4 puntos do Villalbés, demostramos que lle podemos competir a calquer equipo de arriba, e intentar para a semana, se podemos estar terceiros en vez de cuartos, pois intentar. Vai a durar esta entrevista, porque teño unha pregunta así que se me estaba un pouco a vir na mente. Por lo que dicías do corpo técnico, por certo, o corpo técnico, Javicho que lle deu unha camiseta, perdón, vale, teño aquí, pero es que no verán, o que dicías de que necesitabas ese corpo técnico, creo que xa notouse dende o verán,
quero dicir, dende o primeiro partido, porque teño un bo amigo nese vestiario que me decía nunha derrota en pretemporada contra o Barbadas 0-1, pode ser o 1-0 ali nos Carrís, que o partido era para 1-7 sen exagerar. Quero dicir que dende ese momento xa o equipo sabía que fútbol quería facer, como quería xogar, e un pouco todo o que estamos vendo na tempada do Estradense. Sí, a verdade é que teñen as cousas demasiado claras. O sea, a mí sorprendeume porque, por exemplo, o Manuti, digamos que pois non ten esa experiencia pois en terceira, estuvo de segundo entrenador de Mariano no Arzúa e tal, pero bueno, como primeiro adestrador non a ten. Javi acabase de retirar fai 2 días, e sorprendeume o clara que teñen as ideas de como queren que xogue o equipo. E despois eu creo que hai un factor moi importante dentro do vestiario, a parte deles dous, que é Manolo Blanco, o preparador físico, que leva toda a vida na estrada, dáselle moi pouco valor. Ao final, outro día, ve a primeira parte, ainda hoxe vendo cortes dos vídeos, ve a primeira parte do Estradense, e como apretábamos a xente que non nos gusta nada defender, sobre todo, especialmente os de arriba, pois dache un pouco a sensación de como transmiten o fútbol. Pois Javi é unha persona que, bueno, está sobrado de fútbol, Manuti igual, e Manolo, joder, poñemos unha anécdota. Un lunes, despois de ganar o Viveiro fai dous fin de semanas, e ganar 2-0, o equipo recuperou sensacións despois desas derrotas, desa mala xeira un pouquiño e tal, e chegamos o lunes a adestrar e había que facer diagonales. E salimos todos dali cabreados que hasta o miércoles nos chamaron a atención do cabreo que tiñamos. Pero falámoslo entre nós, ao final chegas un lunes ou un miércoles a adestrar e poñenche a facer físico e tal, no momento cabreaste, dis un pouco de todo, e despois falando entre nós fríamente, dicir, joder, que despois vamos chegar a marzo, abril, estas fechas como a motos. E outro día demostrouse que gran parte dese mérito é del estrés, por non decir un 80-90%. Como auténticos avións. De feito, a ver, ti igual me corrixes, pero coido que a nivel individual, que tamén somos un pouco inxustos, non son nós, senón os medios en xeral, porque a nivel estatístico quizáis Pablo Porrúa tivo tempadas nas que non asistía ou non marcaba, pero que sí que estaba na creación da xogada ou preasistencias ou o que sexa, pero creo que a nivel individual é a tempada de xa dicir aquí está Pablo Porrúa na terceira, unha das mellores tempadas a nivel individual. E creo que o comentaxe no podcast este que ten o Estradense dos neniños con Víctor Lomba, que dende Mariano non atopabas estar tan cómodo no fútbol, e creo que eso se está notando tamén no teu día a día. Por estadísticas, fijo, porque non marquei 6 goles desde juveniles. O sea que xa solo por eso, xa sí, pero bueno, aparte deso, estou con outra. Outro día falaba con unha persona da estrada, e el decíame que estás feliz. Sabes, eu son unha persona que pa rendir no fútbol, eu tomo o fútbol moi en serio porque son un apasionado do fútbol, para estar xogando fútbol tens que estar contento. E creo que xogadores como a min, Brais Calvo, pois xogadores son mellor máis talentosos, máis tal. Se non estás feliz, pode ser Messi, que non estás disfrutando, non vas facer as cousas como realmente queres ou crees ou tal. Entonces eu creo que sí, o sea, creo que a persona que desde que son senior, bueno, estou xogando en terceira, que máis confiou en min foi Mariano, e agora Manuti, Xavi e Manolo, o sea, dame libertad completamente. De feito, Manuti moitas veces botame a bronca porque ao mellor no minuto 60 vou co gancho xa e dime, joder, pero quédate ca pelota, non delo pase mágico ese que falábamos antes e tal, quédate con ela e tal, non sei que, esa confianza que che transmiten pois é super importante para mí. De feito, agora podes seguir falando, Antón, pero eu é que lembro moito esa saída do Arousa, falabas incluso do Tudelano, segunda federación, chegas á Estrada, pero había un pouco ese ruxe de está na Estrada, pero se chega algo de superior categoría, igual pode marchar, non hai problema no club, non sei que. Creo que o cambio daquel Pablo Porrúa o de agora, se lle poñen un segunda federación no inverno, a pouco máis dalle un corte de manga. Quero dicir, creo que é super diferente a sensación túa tamén, o crecemento do club nunha tempada moi especial o centenario, e tamén ti como asentado na terceira xa e cunha madurez a nivel mental tamén, anímica, moi diferente.
Sí, o sea, eu creo que son outra persona, sí que é certo que, bueno, pois cando me chamo ao Arousa, pois, ao final, nin a ese club, nin a segunda federación lle podes decir que non. Que foi ao mellor un pouquiño pronto, ou ao mellor non tiña esa madurez que podo ter agora, pois, seguramente, por momentos, sí, ademais, recordamos que foi unha temporada moi complicada, porque estuvemos toda a temporada aí abaixo, ese Pablo Porrúa de 21, 22 anos, pois non ten nada que ver co Pablo Porrúa de 25. O que comentabas antes, sí que teño que agradecerlle ao club, tanto a Toño como aos adestradores que tuve, de que sabían esa posición, porque, bueno, eu son unha persona que me gusta crecer, e que se tiña unha oferta ou tiña outras opcións no inverno ou tal, nunca me iban poñer trabas. Toño díxomo sempre, neso teño que estar moi agradecido, porque bueno, non en todos os clubes, como sabemos, fan esas cousas e sempre hai problemas despois e tal, e creo que o de Estradense lle debo moito. Este ano, pois bueno, están saindo as cousas, tanto a min como aos compañeiros, e fai que teña esas estadísticas e que o club este crecendo como está crecendo. Creo que deberías ler o chat antes de rematar por as nosas, porque temos aquí... Veña, va, pois lemos un pouco o chat. Dicía Madia Levo, os de non Deportivo Ourense alegrámonos con ese 4-1, xa o comentamos un pouco. A ver, pregunta de Joana, quen ficharías pro Estradense para a recta final? Se tes que facer unha fichaxe na terceira. A ver, eu sinceramente igual queda un pouco tal, pero ahora mismo non cambiaría ningún compañeiro. Igual me decides, veña, mollate tal... A ver, hai xogadores moi bons en terceira, que falábamos antes, hai un nivel espectacular, pois ao mellor outro día, poñen un exemplo, Santomé, pois ao mellor non tuvo día dos bons que ten el, calquer equipo querería ter un porteiro así, pois ao mellor Varo, que xa xoguei con el, xa coinciden con el no Polvorín, pero bueno, que xa che digo, eu creo que ahora mismo a plantilla que temos é increíble, non cambiaría ningún compañeiro dos que teño por outro do outro club. Un tal Gosete, que non sei se che soa de algo, coido que sí, para furar sempre tanto... Sempre aparece. Sempre aparece. O campo é igual, pesado, E pola noite dixéronme que tamén. E pola noite tamén, teño que dar as grazas que me deixou dormir outro día na súa casa. Menos mal. Pois dixo, para furar tanto a publicidade do campo leva bastantes goles. É verdade, esa é outra das coñas, que o do que falábamos antes, cando lle pego arriba, está Toño pesado comigo que jode as lonas todas. E despois ten que pagar para poñer outra, claro. Entonces... Iván Pucas, 3 preguntas clásicas, quen sempre chega tarde no Estradense, con quen marcharías de festa, con todo o equipo, xa o dixo, e quen é o DJ do vestuario. Por certo, quen pensa que vai ascender directo na terceira como primeiro? Bueno, vou empezar de quen chega tarde. Teño que dicir que eu aos adestramentos vou tomar o café con Gosete e máis con Ander, casi sempre. Ander sempre me di, venga que despois empezamos tarde por tu culpa. Eu son dos que máis tarde aparece, pero non hai xente, sinceramente, no vestiario non hai xente que chegue super tarde ou tal. Normalmente os que máis tarde chegan, que ten mérito tamén, son os juveniles cando veñen entrenar con nós, que chegan, estamos todos fora e eles ainda están entrando. Xa non hai respecto xa, non hai respecto, macho. Respecto ningún. Nese sentido, Juanín, que é un pouco así vinagres, teno dito sempre, joder, antes cando eu era juvenil, tiña que chegar media hora antes e ainda lle levaba as aguas aos outros. Así que, ahora mismo non hai... Como cambiou o conto? Cambiou o conto. O DJ, pois hai dous, bueno, hai tres especialmente, que son Hugo, Gamarra e Gosete. Pero bueno, casi é mellor que poña Hugo e Gosete, porque se pon Gamarra sales a xogar con dolor de cabeza, que aquelo mete. Sendo de Leganés, ademais, xa te podes imaginar. Sí, señor. E a última, quen ascende directo? Veña, vamos mesturar dúas, porque Jatalín preguntou se pensas que o corte do playoff acaba no Arousa ou se algún de abaixo pode engancharse, así que podemos juntar as dúas. Danos os 5 primeiros, como lle preguntamos agora a Javichu da Preferente Norte, pois igual coa terceira, veña. A ver, eu creo que o primeiro está bastante claro, máis que nada pola solvencia que están tendo, porque o que falábamos, o que dicía antes Antón, desos baches e tal, é un equipo que non nos tuvo hasta agora. Voume mollar, eu creo que vamos quedar nos segundos,
por igual por esa moral de gañar outro día o Villalbés e de gañar como gañamos, e despois repasando un pouquiño o calendario, pois bueno, Villalbés ainda ten 3 semanas que ir a Cangas, recibir Sarriana e ir ao Couto, que son moi duros e poden salir perfectamente porque están demostrando eso que falábamos antes, que levan unha volta perdendo un partido solo, pero bueno, creo que son partidos moi duros. Terceiro Villalbés, cuarto Sarriana, e voume mollar, eu creo que vai quinto, igual en Villagarcía me matan, pero creo que vai ser o Londres. Gustaríame, si teño que ser sincero, gustaríame que fora o Arousa, pero creo que por esa dinámica que estamos vendo, ademais hai un Arousa a Londres na última xornada que bueno, que vai ser, se as cousas siguen así, vai ser mortal. Vai ser un partido de playoff, dunha final dun playoff, poderíase decir, por a tensión que pode haber. Mollouse. E a última do chat... Os 5 que están, Sí, os 5 que están. Variou as posicións, pero os 5 que están. Así que mollouse, agradecémolo. E a última do chat era, pregúntalle por Rúa se lle quedou a espiña de non chegar a debutar no Fabril e logo acabar saindo o Lugo B. E se o ano da segunda federación no Arousa tivo algunha opción de seguir na segunda federación. Jatalín sempre aí buscando titular tamén, non é xornalista, pero case. Pero iba a dicir, son preguntas de xornalista, son boas preguntas, Non es preguntar pola festa e o chat por... É verdad, nos pola festa e os vaciles e o chat fai a labor de xornalista de verdade. A primeira, mentiría se dixera que non, sí que me quedou a espiña cravada do Fabril, do Deportivo en xeral. Tuve, digamos, seguramente unha mala salida dali, quedoume sobre todo esa espiña. Sí que me quedou lógicamente a espiña de non debutar co Fabril, e bueno, agora vendo os Barcia, Jeremai, Mella, etcétera, quedache máis aínda porque bueno, sí que parece que agora pois aposta realmente polo Deportivo, ou sea, pola canteira do Deportivo, e quedache a espiña non só por ti, eu creo que a canteira do Deportivo leva moitos anos tendo xogadorazos, e a vista está de xogadores que Hortu, que agora está no Eldense, Carracedo, que estuvo no Alcorcón en segunda división, Mujai, etcétera, que son xogadores que estaban aí e non tuveron pois a mellor esa suerte. É verdad que o último ano que estuvemos de xuvenís esa xeración pois foi o ano de que o Deportivo baixou de primeira a segunda, despois baixou de segunda a primeira red, o sea, estaba o club, digamos, nunha baixada continua, era moi complicado apostar por esa xente, así que se vai quedar esa espiña de non poder, pois ao mellor, se as cousas se deran de outra maneira, pois estar un pouquiño máis arriba, pero bueno, son situacións que pasan non só no Deportivo, pero nada, quedará aí sempre. E a outra era se tiveras algunha oferta para seguir en segunda federación cando a tempada do Arousa. Sinceramente non a tuve. Creo que con razón. O sea, hai que ser realistas. Cando as cousas fan ben, fanse ben, e cando as cousas se fan, pois non se fan tan ben, pois non se fan. Entonces creo que a temporada do Arousa, pois bueno, recién ascendido e tal, pero non foi boa. A miña temporada en números non foi nada boa. Entonces, pois bueno, nunca tuve. Tamén é certo que, bueno, eu tiña moi claro que igual por esa, non sei se chamarlo estrés, ou por esa temporada, de estar toda a temporada aí abaixo, salir cada domingo a xogar, pois como se fora unha final, pois para poder sair de aí e tal, pois igual me pesou, que falábamos antes da madurez, como que tiña demasiadas ganas de volver ao hábitat natural. Entonces, bueno, pero bueno, non hubo ofertas de ningún outro lado. Antón, queres preguntar ou que a min ocurríseme unha agora así mentres falaba? Non sei se ti estás de acordo comigo. Igual creo que ve a mesma, Sí. Pode ser.
Como que queres facela a vez? No, no, veña, dalle. Podedes mandarvos un WhatsApp para ver se coincidides. Queda moi dinámico para un directo, sí, queda moi dinámico. Dalle ti. Eu é que escoitando a Pablo Porrúa teño a sensación de que temos un futuro comentarista deportivo, un futuro Andrea Orlandi, como que ia decir coñecedor das categorías. Sí, efectivamente. E despois, o sea, ligado ao fútbol, comentarista, se non adestrador, é director deportivo ou algo nese senso, pois nas televisións hai moito exfutbolista falando de fútbol. Non sei se ti ou pensaste algunha vez ou se é algo que no que xa pensaras, pero eu vexo aí un perfil moi interesante para teles, radios, podcast ou o que sexa, de verdad. Sí, a ver, eu son, dixémolo antes, son un apasionado do fútbol. De feito, na casa non me votan, ainda non entendo por qué, porque podo estar vendo partidos, pero de verdade, igual che vexo un partido da Liga Australiana. O sea, non é nada outra cousa, pero sí, o sea, eu encántame o fútbol, encántame velo, encántame analizalo tamén. O sea, encántame ver xogadores, encántame aprender de outro tipo de xogadores. E o Gallá algún día pois encantaríame ser adestrador, eso teño moi claro, de feito teño o nivel 1 e o nivel 2 de adestrador, e o Gallá algún día pois poida pois estar de comentarista ou de adestrador ou ligado ao fútbol de outra maneira. Sí, señor, acertamos, Antón, acertamos. Sí. Gustoume coincidir, non moitas veces coincidimos, Antón e eu, non moitas veces coincidimos, Antón e eu. Eu quería preguntarche, que tamén yo preguntamos a Marcos nesa entrevista na Radio Galega, que por certo valeu moito a pena, Marcos é un auténtico tipazo, ademais frecuenta o Exalta, así que xa pouco máis que dicir. Por ese crecemento do estradense non só a nivel deportivo no centenario, senón a nivel audiovisual, a nivel os insights de YouTube, as fotos de Jesús Figueroa, esa profesionalización de que un club de terceira teña a súa disposición dos xogadores, pois todo ese tipo de contidos audiovisuais, coido que iso fai que despois vexamos no novo municipal a rapaces da base con camisolas do estradense, todo iso que ti comentache no podcast de Non Vale Furar, de como sentías que ibas pola estrada e os rapaces paraban a Pablo Porrúa como se fose un xogador da primeira división, e creo que todo iso axuda ao que está xerando a nivel proxecto estradense. Sí, tal cual, o sea, desde o ano pasado nese sentido creo que o club creceu moitísimo porque bueno, non é o mismo ter pois unha persoa que se encargue só deso e bueno, pois ter as fotos, ter os cartéis, ter as entrevistas, creo que neso club creceu moitísimo e creo que as dúas cousas onde máis creceu o club que eu lle noto é unha o que comentas ti, as redes sociais, e outra foi a entrada de Javicho na base das escolas do Estrada, porque creo que aí creceuse moitísimo. Este ano estou vivindo pola parte mala no sentido das lesións que tuvemos, que ademais lesións de larga duración que nos afectaron, pero que ao final plantaste en Arteixo, recordo, con 7 xuvenís ou 6 xuvenís no banquillo, porque entre sancións, lesións e tal, había máis xente na grada que no propio campo, e teñen que sair a xogar e compiten e dano todo, e todo iso é porque falábamos antes da confianza e pola entrada de Javi nas escolas, que foi, creo que despois deste cuerpo técnico, o maior acerto que fixeron na Estrada. Por certo, que mentres falaba Pablo, suscribiuse Madialevo, tirou o Prime, moitas grazas polo apoio a Feico e Cabola, e dixo: se sobe a Unión Deportiva Ourense, Pablo sería un moi bo reforzo. Deixo anotado por aí. Xa fichando en marzo. No, fichando, tirando un Prime en Fica coa bola, é tremendo. Eu o que digo que se son máis da Unión Deportiva Ourense, reventa. No, tienes do estradense que tens que defender a Gamarra como Pichichi e a túa elección. A verdade é que grazas por deixar de tirar penalti, senón estaría un pouco complicado, pero aínda hai opcións. Pero creo que xa é un éxito, non? Quero dicir, a miña aposta como equipo revelación xa podes cobrar a factura, Sí, non hai problema. Que che paguen a deuda que xa está máis que saldado. Isto xa Gafe non eres. No, solo ascendía ao barco directo hai 2 anos e descendeu. Sí, bueno, diso temos todos. Eu dixen que o Arzúa ia salvarse tamén, en fin, eso pásanos a todos. Este ano que ia ascender, Sí, que ia ascender. Ferchu Mola, quen crees que é o xuvenil con máis futuro da Estrada?
Pois, se che son sincero, creo que hai varios xogadores que seguramente nos próximos anos den o salto. Creo que ahora mismo que máis preparado está seguramente sea Marcos, porque, bueno, xa leva varios anos adestrando con nós, pero, bueno, despois está Fran, está Jorge, está Vivian, seguramente que me deixo máis xuvenís, está Coque tamén. É o que vos dicía antes, eu creo que se están facendo as cousas moi ben. Son chavales que estaban nas escolas e que seguramente pois ao mellor non daban ese salto. Coa entrada de Javi, tanto no corpo técnico como nas escolas, como director deportivo, pois están dando un crecemento altísimo. Creo que no futuro pois veremos moitos máis xogadores da Estrada no Estradense, que creo que sería algo bo para todos. Eu non son da Estrada, considérome xa da Estrada, pero non son, entonces creo que sería moi importante que cantos máis rapaces da Estrada estuveran no Estradense, pois mellor para todos. Quedéis en batería na cámara, cousas do directo. E que levamos un bo anaco falando xa con Pablo Porrúa. Eu creo que hai que tirar ya clásica e deixalo descansar, que senón... Espérate, a última pola miña parte, perdón. Sí. Non che deixei falar en media hora, ahora dalle, aproveita. Falábamos antes do novo municipal e agora, Anxo, do tema que se está facendo do club. Non sei se a maior entrada foi contra o Unión Deportivo Ourense nese fin de semana que foi festivo, ademais, o 1 de decembro. Se o equipo se mete en playoff, non sei se canto crees que pode respostar o novo municipal. Ademais, en bo tempo, en xuño... Como? Eu creo que... creo que Anxo non estaba falando con nós. No, e dúas... No. Pero está muteado en directo, que Anxo pode mutearse en directo. É que ti non sabes o que é, que este muteado en directo eu falando e o tipo tusindo por detrás como... É así, é verdade. Ten as gafas sin lentillas tapadas, as lentillas tapadas. No, buteoume no directo e así só me escoitades vos. É verdade que fixen un pouco aí de trampas, é verdade, pido perdón. Nada, eu creo que, bueno, que a afición está repostando dunha maneira increíble. Creo que o maior exemplo foi o playoff en Cangas e en Villagarcía o ano que nos clasificamos, que fomos a Cangas e parecía que estábamos xogando de local. E creo que este ano será eso por unha razón moi sencilla, porque desde o partido de Boiro en Barraña na primeira xornada ou de Somozas na segunda na casa, veuse que a afición estaba super enganchada polo que falábamos antes, entre redes sociais, cuerpo técnico da Estrada, que eso sempre tira moito, e o equipo que ao final, sacando 2 ou 3, levamos moito tempo xogando no Estradense, ou xente que nos fomos pero acabamos volvendo. Eso creo que o vínculo que hai ahora mismo coa afición do Estradense vai ser un plus enorme en caso de meternos en playoff, tanto para na casa como para xogar fora. Clásica, Antón Vieites. Sí. Eu xa coñezo a resposta, pero bueno, a clásica é que lle preguntamos a xente a que se dedica máis alá do mundo do fútbol para coñeceros un chisquiño máis. É un pouco competencia, pero bueno, que conte Pablo Porrúa a que se dedica aí fora do mundo do fútbol. Bueno, pois eu ahora mismo de feito empecé este ano a traballar, estou traballando nun gimnasio. De feito, xo con un compañeiro estaba de coña que me estaba dicindo: "Joder, vaya temporada llevas, que número, non sei que tal", e dixen: "Sí, debe ser porque empecé a traballar, estou máis espabilado que eso". Entonces nada, estou traballando no gimnasio, estou, bueno, pouco a pouco facendo horas así tal, pero bueno, estou contento polo que vos dicía antes, que todo o que sea ligado ao deporte pois encántame, entonces gustoume de... Non hai fallo. Sí, non hai problema. Vai ser mellor o Exalta, pero non hai problema. Estou diciendo que digas o nome para pedir un convenio. Vou vos dicir que os dueños son José, que estuvo ano pasado de preparador físico de Secho no Bergantiños, que estuvo no Compostela, de xuvenís e no Arzúa de entrenador. Rati, coñéceno máis como Rati. Mira, no, porque acabamos de rajar del na entrevista anterior, un animal. Co teu veciño, por certo, con Javichu, que veciño teu dali de Bertaviráns. Entendo por onde van os tiros. No, básicamente, claro, que dixo que non xogaba e que tiña que dar as grazas ao equipo. O sea, grazas entre aspas, non, porque cambiou un equipo que estaba loitando polo descenso por outro equipo que estaba arriba, que o tempo da razón. Eu só dixen que bueno, que tamén puxo o Destro en seu lugar, que ala. Tiroulle aí, clavoulle un dardo tremendo. Traballo na canteira do Compos, pero
Pero non no dar Zúa, eso é unha Non realidade. se lle poden dar todas de Cádiz. Algúnha de area hai que dar. Entonces non... Sí, de vez en Hai cando, que- de vez en cando Gimnasio, hai que dar algún pau. De vez en cando hai que dar algún pau que non pasa Exactamente, nada. de vez en cando hai que dar algún pau. Mira, E outro dueño é Borja, que está de segundo adestrador de Nonolla, de Iván Carril. sí señor. O sea que todo queda en familia, ao final, todo queda na terceira. Todo queda en familia. Mira, dúas últimas do chat que me fixeron gracia que tamén van pola mesma idiosincrasia de Fica coa bola. Que se come moi ben na estrada. Sí, eso. Dixo Jatalim, Antón, Pablo Porrúa vexo moi bo reforzo pro Compos na terceira federación o ano que ven. Fichaxe de calidade. Cuidado que non pensei en Pablo Porro, pensei en Manuti xa como adestrador. A tope. Despois dixo Iván Pucas, se marca no seguinte partido faría algo para dedicarlle a Fica coa bola. Non era mala esa, Os de non vale furar non che pediron nada, non? O que pasa é que me olvidan. De feito, outro día, un amigo meu, antes do partido, dixeme, si marcas, vai a celebración de Cole Palmer, pensas que me acordei, botou unha bronca ao acabar o partido. Bueno. Será falta de costumbre de non ter unha celebración, pero eso deixo pola voz. Vos decidesme algo, eu, se me acordo, no próximo partido fago. Veña, xa que unha volta. o da estrada é que se come ben e en serio, pero non sei por que pasaches do tema. Non pasido o tema. Porque Madialevo puxo un Estradense Arousa en playoff sería emocionante. Puxo que... Ademais na estrada cómese moi ben. Tolle pos a hamburguesa de... No, pero mellor son os callos o da cantina. Eu poño o nove, pero aí ten razón Anxo que os callos son outra cousa. E iso que non fun este ano novo municipal, pero eses callos teñen unha pinta a mi madriña. De feito, ahora creo que xa lle colleron a matrícula, pero ao principio de temporada o Gamarra levaba a pota para casa. Que fenómeno. Un madrileño aprendeu cedo, sí señor. Sí, non lle costou moito. Pero ti ves de comer callos en Madrid, non? O cocido, que comiches en Madrid? Sí, comín cocido aí madrileño. Gustoume, está bastante ben. Non hai comparación, pero non está... Non hai comparación, eso é verdade. Pero bueno. Canal de cocina... Fica coa bola. Ahora mesmo. Fica coa pota, bo nome. Fica coa pota. Sí, señor. Pablo, 1 millón. Perdón pola injustiza de 115 onces despois. Ademais, 50 minutos de entrevista. Exactamente, estivemos aquí casi unha hora falando. Foi un auténtico placer. Tes madeira de comunicador, controlas un huevo de fútbol. A mellor das sortes pro Estradense, para ti a nivel individual. E nada, que eres un auténtico fenómeno, tío. Moitas gracias a vos. Espero volver a charlar con vos, así que esperemos non pasar outros 115 onces galegos. Hasta a próxima. Esperemos que non. Graciñas, tío, unha aperta forte. Gracias a vos, un abrazo. Chao. Aí estaba Pablo Porrúa, estou sen batería na cámara, así que vas quedar ti só, Antón. Repasamos o 11. Eu veño de Ourense, Vila García, sempre paro na estrada a comer. Unha camiseta do Estradense non lle sobra, non? Xa hai que dicir que fixamos un sorteo con Pablo Porrúa no seu día. Sí, é verdad, unha camisola do Arousa. Arousa conmemorativa polo cancro... Polo día, sí, polo cancro de mama, correcto. Verémoslo xogar no Couto, sí, porque xoga co Estradense o 13 de abril, na previa da xornada, o sea, no primeiro finde, logo xornada entre semana e logo outra xornada. Bueno, podes repasar aí como quedara o 11 galego número 115, porque Jatalim non estivo, pero hoxe demos ya volta ao formato. Fomos primeiro co 11, despois cos protagonistas, así que así quedará o 11 galego, Antón. Tamén poden dicirnos nos comentarios de YouTube se gustou o formato. Sí, a verdade é que estuvo bastante ben, eu creo. Pase que pasámonos no tempo, se facemos as entrevistas ao final, claro. Con Pablo Cacharrón na portería, Jorge Aires e Alex Talaya para as centrais, Javicho Álvarez lateral dereito, xogador exalta a xornada, Pablo Gavián lateral esquerdo, Edio Valverde e Samu Mayo no centro do campo, Pablo Porrúa o bazo a xornada na dereita, Yelko Alfaya na esquerda e Julio Sabino e Iago Pérez na punta de ataque. E agora toca, como sempre. Sí, unha cousa primeiro, decirlle a Iván Pucas que dixo hai que sortear outra. Temos un sorteo activo da camisola de Davo que pediu o Jatalim, o desvergonzado de Jatalim, que lle pediu a Davo unha camisola para sortear entre os ficaboleiros. Pois está o sorteo activo ata o 3 de abril, se non me trabuco, agora tirei de memoria, pero está aí en Instagram a camisola de Davo para sortear entre os ficaboleiros, camisola do Ibiza. Adestrador, entón? Ou destacados? Ti mandas? Imos cos destacados, veña. Vale. Déixame... Primerísimo primer plano. Sí, déixame cambiarte por aquí. A ver.
Vale, primeiro os destacados que acariñaron entrar. Primeiro os vídeos. Gústame moito como está o Cambado. Se hoxe non sai Jorge Cuesta xa é un escándalo. Gústame a camiseta do Cambado. Jorge Cuesta xa é a... Mentiroso. Jorge Cuesta xa entrou a semana pasada a Jatalima, así que non está Jorge Cuesta na votación de mellor mister. Temos que falar primeiro dos destacados con vídeo. Comezamos por Kevin Tumbeiro, no triunfo do Atlético Arnoia no Xestal 2-0 ante o Xuvenil de Ponteareas, puxo o equipo o premio a consistencia, titulou no o Pemento Mecánico. É de ter moita cara, Vaya xogada de intentonas, puxeno a por 2 porque o vídeo era longo, pero vaya xogada de intentonas ata que finalmente pois chega o balón a... Ainda non, Espera, ainda queda. Ainda seguen intentando, A ver, Gavisanín, para arriba, non, tampouco. A ver, ata que lle chega o balón a Kevin Tumbeiro e acaba marcando 2-0 na vitória do Atlético Arnoia, como digo, 2-0 ante o Xuvenil de Ponteareas, un Atlético Arnoia que aínda soña con axexar eses postos de playoff de ascenso á terceira galega. Seguimos, este é importante, Manu Casal, sí, un dos irmáns Casal del huevo de la abuela, mitiquísimos os dous, tanto Borja como Manu no noso fútbol, pois ambos xogan nun Boimorto que no grupo segundo da primeira Futgal venceu por 3-1 ante a Esteirana no Carballal e que está a 4 puntos do playoff de ascenso. Imos ver os goles outra vez, unha animalada o de Manu, O primeiro, sí, sobre todo, a súa calidade. Sí, por comer ovos da boa. O primeiro é un chicharro tremendo, dous ovazos criminais que en mellor que a él para saber o que é bo, para saber o bo que é o ovo da boa. Manu Casal, o primeiro, como dicimos, unha auténtica delicia. E pechamos os destacados con vídeo con outro bello coñecido de Fica coa bola, que é o mítico Víctor Fernández. Mira que gol, tremendo. De falta directa, no empate entre o Racing Castrelos e o Sporting Guardés, marca este auténtico golazo no Monte da Mina, fermoso nome, o Guardés de Víctor, que está a 5 puntos do Gondomar, agora mesmo marca a segunda posición de fase de ascenso nese grupo da primeira Futgal. Tremendo, tremendo. Coido que é o sexto, o grupo sexto da primeira Futgal, Antón. Vaya golazos, Sí, moi bons. Víctor Fernández, o estrenador do Celta do Zaragoza. Non é ese. Estaba no Cultural Areas, por exemplo. Aí está, el gol de la abuela, claro que sí. Xa o sei, o Mister hoxe sai Luisito, non teño dúbidas. Está que se sai, éxito tras éxito, di Fica coa bola. Antón, queres responder? Non queres responder, vale. Quero dicir, Neste partido nesta xornada eu poñía de adestrador a Pénjamo, está a facelo moi ben, por certo, se o ves colgando nos veteranos aínda podía xogar no Cambados tranquilamente. O gran Pénjamo, sí señor. Mencionámolo cando entrou Edi. Das ti o resto dos destacados, xa que estás en primeiro plano? Sí, primeiro plano, o resto dos destacados que acariñaron entrar neste 11 Galego 115. Diego Villares, no Depor, na segunda división, no empate ante o Cartaxena. Víctor Emil, vaya chicharro. ¡Qué golazo, tú! ¡Boh! Quería centrar. Home, claro. Pero logo apareceu Escobar, que tamén destacado, dous ex-arenteiro, marcando para o empate entre a Cultural e o Real Unión de Irún. Andrés Santañón no Celta, Fortuna e Lucas Santañón no Berga, marcando os dous a vez, un en la Cesarre e outro no Vero Boquete, onde tamén destacamos a moita xente, escribiron os moitos do Bergan. Ángel Cano, Alex Pachón e Santi Canedo. Na terceira, Hugo Losada no empate do Noia na Grela por 2-2. Samu Pardo non se comentou no atraco da Unión Deportiva Ourense en Barralla, que venceu 0-1, onde tamén, así que se comenta agora, perdón, de forma irónica, destacounos moita xente ao árbitro. Alex Vila, destacado no Valadares 0-4, Gamarra, Jaichenko e Manuti, que xa anticipamos que non vai a entrar na enquisa de estrades da xornada. No Estradense, na preferente norte, goles partita de Jorge Raña no Dubra 0, Paio Saco 1 e de Pape no Lalín 0, Montañeros 1 na Pape, preferente sur. Pape que por certo entrou dende o banco na segunda ou na primeira acción que ten Pape, balón ás costas do defensa do Lalín e para dentro. Tedes se non o quitou na conta del analista fútbol que é un especialista da preferente norte, fixo un análise de certos xogadores e de certas accións do partido na súa conta de Instagram, que de verdade é para botarlle un ollo e seguilo, e que animalada, o sea, que nivel de entendemento e de profundidade de coñecemento na preferente norte, tremendo. Adiante. Onde estaba eu? En a preferente sur, Edu Otero no 1-0 al Tiostero, Mauro Nores e Jesús Varela no Rápido de Bouzas 1, Moaña 5, Joel Rocha no Velus 1, Pontevedra B1, e dixéronos tamén
Alex Candal. Que igual estou metendo a gamba tremendamente, pero bueno, no equipo de Alex Candal destacamos a Alex Candal, unha aperta para Alex Candal, que tes moitos que puxeron Alex Candal, pero ningún puso equipo, por lo tanto, despois de buscar, creo que foi cadete do Paio Saco, sí, creo. Hai dous, en la preferente hai dous, Alex Casal. Un que estaba no juvenil do Rápido de Pereiro B e outro no cadete do Paio Saco, pero eu tampouco atopei un Alex Cadete Casal. do Paio Saco, creo que foi hai 4 ou 5 tempadas, escribiron de... Pois non atopei o equipo, así que Alex Candal. Unha aperta, ali onde estés. Destacado. Pablo López. Sí. Home, co récord que leva no Brasileiro de fútbol, que estaría primeiro, tremendo. Como andades? Sí, a verdade que Madia Levo, precisamos vacacións xa. Precisamos vacacións. Eu, de verdade que non podo máis. Mesmo que só quedan 5 onces, porque estou xa saturado, non podo máis. Cánsame. Mira que pillo inicio as tempadas cunha ilusión tremenda. Chega un momento que xa non podo máis, tío. Xa non podo máis. O psicólogo tivo traballo hoxe, Fergordo, Sí, tiño unha chapa Fergordo hoxe, mi madriña. E subo unha historia dun solpor e me contesta Carlos Julio e me di historia de depresivo. E eu, ala, veña, sí, ti meto o dedo na ferida, ainda por riba. Bueno, Antón Vieites, algo máis? Que é moi importante a saúde mental. Así que se hai que desconectar, hai que desconectar. E hai que aprender a desconectar. Nos Estados Unidos mellor. Vémonos! No vindeiro vídeo directo de Anxo, que agora vengo bo do ano e estás fundido. Home, claro, pero vengo bo do ano para disfrutalo, non para xeralo a nivel contido. Ese é o problema. Eu chego fundido tamén ao final. Buah, que cansa, mira que collo vacacións, pero chego fundido. Son desos cracks que teñades traballar en verán e coller as vacacións entre os partidos, pero... Vémonos! No vindeiro vídeo directo, que será o 116. De fica coa bola. Chao, grazas a Recuncho Gamer, por certo, que fixo unha raid. Un bico forte.